Principalmente como director del Parador de Turismo, un placer poder recibir a nuestros amigos y colaboradores, estos colaboradores como es Inorde, en un proyecto que realmente desde Paradores tenemos mucho que ver y nos sentimos plenamente identificados. Un proyecto que es apasionante y que realmente va en boga con lo que es nuestra creencia, nuestra misión, objetivo y valores dentro de esta empresa. Por tanto, bienvenidos a todos a este maravilloso rincón de la Ribera Sacra, que esperemos que sea una jornada muy productiva, muy provechosa y podamos compartir la experiencia y vivencias de cada uno de nosotros aquí con este grupo de personas que nos acompaña. Y doy paso a la palabra al presidente Rosendo para que él pueda comenzar esta jornada. Sí, muchas gracias, Miguel, director de este parador. Pero antes yo creo que un alcalde de la zona y en representación del alcalde de Noguera de Ramón, que no puede venir por cuestiones plenarias, nos da también un saludo y la bienvenida. Mario Rodríguez. Sí, lo puedo coger. Bueno. Oh, sí. Hola, buenos días. Rosendo, presidente de Inorde, director del Parador, Paco Majide, director del programa líder de la zona de Ribeira Sacra. Dar la bienvenida a todos los ponentes que van a estar después aquí hablando, y nada más que poco más. El alcalde de aquí, César, tiene un pleno, entonces voy a hablar en 2 palabras por él. Dar la bienvenida a todos a la Ribeira Sacra. En especial estamos aquí en un lugar increíble, uno de los grandes focos de la Ribeira Sacra, junto con, ya que tengo aquí a Paco Majide, con Santa Cristina, y también tirar un poco para mi concello, el Desgos, con San Pedro de Rocas. Quizás sean los mosteiros más emblemáticos de nuestra zona. Incluso podemos también nombrar muchos más, pero bueno, ya que estamos aquí los 3, pues es de lo más importante que tenemos. Y nada más, estamos pendientes del año que viene, que puede ser un año muy importante para nosotros, para toda la Ribeira Sacra, por el tema de la decisión por parte de UNESCO de declarar Patrimonio de la Humanidad. Se está haciendo todo lo posible y espero que, coincidiendo con el Año Santo, que sea una realidad y empezar a trabajar todos, porque si lo declaran, lógicamente todos encantados, pero también tenemos que ponernos las pilas todos los alcaldes, todas las asociaciones, todos los digamos, hosteleros. En este caso, el buque insignia de la Ribeira Sacra son los 2 paradores, tanto el de Monforte de Lemos como el de Noguera de Ramón. Y entonces yo creo que vamos a tener que poner las pilas todo el mundo para tratar de llevar a cabo todo como tiene que ser. Nada, muchas gracias a todos y le paso la palabra a Rosendo. Muchas gracias, Mario, alcalde de Esgos, y como no, el presidente de GRD de SIL, Vivei Navia, Paco Majide, también dirigirá unas palabras de salutación. Buenos días a todos e a todas. Moitas gracias a Rosendo por invitarme a falar, ao presidente do Parador o director do Parador de San Esteban, a Mario, alcalde de Esgos e amigo. Eu, así moi breve, porque non sabía que tiña que decir nada, pero vou aproveitar 2 ou 3 minutiños para decir algo, non? En primeiro lugar, que me sinto tremendamente orgulloso de ser partícipe en moi pequena escala deste proxecto do que vamos a falar hoxe, na medida en que creemos no mismo, non? E iso é moi importante. Creemos, cando un cree nunha cousa, pois tira por ela e acaba conseguindo o que ao principio parece unha utopía, acaba se convertindo nunha realidad con moito esforzo, que é o que se está a facer, en este caso, pois desde o Inorde como principal entidade deste proxecto, non? Eu creo que a posta en valor do patrimonio, e todos que estamos aquí seguro que estamos de acordo, e por tanto non é nada novedoso o que vou a decir, pero para os que nos están vendo ou oindo, mellor algún lle ben. Creer no patrimonio é creer no desarrollo no rural, e iso é por qué? Pois porque é crear postos de traballo. É dicir, me permitides que poña de exemplo en 2 minutos Parada de Sil,
Pois a recuperación do Museo do Chocolate, a recuperación da Rectoral de Parada de Sil en colaboración coa iniciativa privada, porque eu creo que neste tema é moi importante a colaboración público-privada, o traballo persistente no monasterio, ou a recuperación de unha ruína que era a Fábrica da Luz, supuxeron de maneira directa a creación aproximada de 11 postos de traballo, que para un lugar como Parada de Sil é un capital. E iso significa que van máis visitantes, que temos, polo tanto, máis consumo e, polo tanto, estamos xenerando riqueza de maneira directa e indirecta. Entón, eu creo que temos que facer, e vou a rematar xa, é aproveitar que estamos nunha zona privilexiada, que é a Ribeira Sacra, donde temos moitísimo máis patrimonio que pôr en valor, e que estamos traballando neso, e temos, e eu creo que temos que facer un esforzo no camiño que decía Mario, alcalde de Esgos, en prepararnos para o que nos ven encima, que é moi bo, que é a Declaración de Reserva de Biosfera e de Patrimonio Mundial da Humanidade, pero temos que estar preparados porque iso vai a supor un incremento moi grande de visitantes, non? Entón eu creo e estou seguro que seremos capaces de facelo, pero temos que colaborar entre todos codo a codo. Moitas gracias e disculpade ao mellor o exceso de tempo. Moitas grazas, Paco. Me poñes aquí a plataforma? Sí. E vamos entonces a dar comezo ca introdución que vou ofrecer como presidente do INORDE e dar a benvida a todos a este parador, aos que nos están observando directamente, como aos que telemáticamente nos están escoitando, eu doulle a benvida para participar desta xornada de difusión de boas prácticas dun proxecto de debate do Plan de Acción do programa do proxecto europeo KIPON aprobado por Interreg Europa Fondos FEDER. Benvidos a este parador de San Estevo, en plena Ribeira Sacra, un espazo único, un espazo singular como é a Ribeira Sacra, é un parador emblemático que ademais é fonte de inspiración. Hai unhas semanas tuve a oportunidade en un foro de la región de presentar a María Oruña Reynoso, que a súa obra literaria foi inspirada na Ribeira Sacra, pero concretamente deste parador de Santo Estevo. Por lo tanto, estamos dunhas terras e dun parador que é fonte de inspiración. Vimos aquí a presentar esta xornada de difusión de boas prácticas do proxecto europeo, como digo, proxecto europeo KIPON, polo programa Interreg de Fondos FEDER, que ten un obxectivo que Paco xa dixo, Paco Majidalgo, sobre elo, é a mellora nas políticas públicas no sector do patrimonio cultural. Estou falando do patrimonio cultural estando na Ribeira Sacra, polo tanto, é un binomio indisoluble. En termos de presentar proxectos que sexan proxectos de alta calidade con resultados sostibles e impactos duradeiros no desenvolvemento regional. A idea do proxecto en liña co principio de crecemento sostible, de un crecemento sostible para a Estrategia Europa 2020 xurde pola preocupación sobre a sustentabilidade dos proxectos financiados con fondos públicos que, máis alá do investimento da rehabilitación e na súa conservación, necesitan unha estrategia e unha planificación previa que garantan a súa viabilidade futura. O financiamento do patrimonio é, polo tanto, un dos maiores retos aos que nos enfrentamos as administracións e requiren unha adecuada xestión posterior que valorice o investimento levado a cabo e, ao mesmo tempo, sexa clave na captación de novas vías de financiamento. Por iso estamos falando dun proxecto europeo, un proxecto que implica a Europa con todo o seu que facer. Estamos falando dun proxecto que ten un custe de 1.370.543 euros, onde o INORDE, o Instituto Ourensán de Desenvolvemento Económico, é xefe de filas. Ten unha duración de 5 anos, empezou no 2018, polo tanto remata no 2023. Ten como socios, perdonarme o meu polaco, a región de Sostoekierski, de Polonia, o municipio de Pagaio, en Grecia, o municipio tamén de Países Bajos, o Hertogenbosch, a DRAT, a Asociación Regional de Desenvolvemento do Alto Támega de Portugal, la Moro, Agencia de Desarrollo de Monferrato
o Roero, en Italia, e o Instituto de Desarrollo e Relacións Internacionales de Croacia. En liñas xerais, o proxecto execútase en dúas fases. A primeira, na que nos atopamos agora, que a de execución, que está previsto que remate en xuño do próximo ano, en xuño do 2021, e que se realiza no intercambio de experiencias sobre os socios participantes con un obxecto, o obxecto de identificar as boas prácticas sobre a xestión do patrimonio cultural en cada un dos países, algunhas delas reflexadas na guía de boas prácticas que hoxe queremos difundir aquí en Santo Estevo. Outro documento é a elaboración de un plan de acción que inclúa todas aquelas recomendacións que axuden a mellorar as políticas POPTED en materia do patrimonio cultural. Xa nunha segunda fase do proxecto farase unha monitorización en base a todos aqueles indicadores que se establezan no plan de acción e que nos permitirá comprobar os resultados das accións propostas. Por este motivo é o que tentamos mostrar nesta xornada exemplos que xa se empezaron a esbozar e que a partir de cando o remate xa saldrán á luz pública, que nos poden dar pautas para mellorar as futuras propostas de proxectos que teñan en conta as experiencias e as prácticas. Prácticas que poden ser boas ou malas, pero en todo caso as prácticas vividas. Primeiro, como exemplo de boa práctica, coa presentación do Parador de Santo Estevo, por eso temos aquí a Miguel como director, e incluída tamén a guía que hoxe presentamos e de seguido unha explicación máis polo miúdo do proxecto, a proxección dun vídeo, etc. Solo quero rematar dicindo e facendo constar que o financiamento do patrimonio cultural, como moi ben sabe Piñeiro, e me o dixo el, e por eso quero poñelo aquí porque é un acerto total, digo que o financiamento do patrimonio cultural é un dos meirandes retos, dos maiores retos que teñen as administracións, como as aquí que representamos en este momento, en esta mesa, pois é evidente que non só precisan executar grandes investimentos para a súa conservación, senón que tamén necesitan unha adecuación e unha adecuada xestión posterior para que esa conservación se faga sostible no tempo, como xa o dixen, a fin de evitar o destino periódico de fondos públicos. Un obxectivo desta xornada, e con isto remato. O obxectivo é, pois, facer partícices os actores locais baixo estas premisas de analizar todos, de analizar conxuntamente a situación do patrimonio cultural ourensán, que é rico, que é diverso, de cara a incorporar as conclusións ao documento global que servirá de guía de boas prácticas e de exemplo do plan de acción. Por eso estamos aquí e eu dou gracias ás persoas que me acompañan, non cabe dúda que teñen moito que ver ca Ribeira Sacra, que esperamos alá para xullo do 2021 que definitivamente o traballo feito cesa o de declaración de patrimonio cultural pola UNESCO, que non vai ser en todo caso un regalo, senón, como diría aquel presidente americano, unha conquista. E será unha conquista de todos, de persoas e, sobre todo, de institucións. Porque cando se empezou con este proxecto de Ribeira Sacra, lá polo 2013, a finais de 2013, se poida convertir dentro duns meses en unha realidade. Que, en todo caso, non vai ser o obxectivo cumplido. Vai ser un punto de partida para este espazo singular, patrimonial, cultural e monumental. Nada máis e moitas grazas, e como as vontades débiles se traducen en palabras e as fuertes se traducen en feitos, deixo os actores que fagan aquí e que nos den unha idea deste patrimonio cultural que é donde estamos a Ribeira Sacra e para levar adiante este proxecto Quipón que de Edu Norde como jefe de filas temos tanta responsabilidade. Nada máis e moitas grazas. Muy bien. Señores, a traballar. Vale, vamos aquí. Bueno, muchísimas gracias, presidente, muchísimas gracias, Rosendo, muchísimas gracias al resto de presentes. Bueno, para nosotros es un auténtico privilegio
y un placer poder colaborar en este proyecto, además siendo considerados como uno de los elementos fundamentales de buenas prácticas para el desarrollo del mismo objetivo que acaba de comentar el presidente, y es un privilegio para nosotros poder ocupar un espacio dentro de la Riviera Sacra en este entorno y con este edificio que ocupamos ahora mismo, fantástico. Es sin duda, digamos, un honor para cualquier trabajador y cualquier empleado de Paradores poder desarrollar su labor de hotelero, porque somos hoteleros, en un lugar y un entorno maravilloso como este. Creo muy acertada la decisión de poner al Parador de Santo Estevo como uno de los elementos de mayor impacto y de mayor nivel de buenas prácticas, pero sin duda sería cualquier otro parador. Nosotros somos una red pública de hoteles que conformamos ahora mismo 97 hoteles, pero con un objetivo en 2022 de llegar a la centena, en el que igual la misión, objetivo y valores es prácticamente todo lo que está desgranado en esta guía y en este objetivo como proyecto. Somos preservadores del patrimonio, somos divulgadores de nuestra cultura y somos protectores del entorno, ¿no? Por tanto, todo ese eje, todos esos 3 puntos, digamos, los cumplimos y en la presentación que iré haciendo en los próximos minutos se podrá ir desgranando todos y cada uno de ellos, ¿no? Nosotros, el Parador de Santo Estevo, nace el 28 de julio del año 2004, por lo tanto llevamos 16 años ocupando el antiguo monasterio de Santo Estevo, ¿no? El monasterio se encontraba en una fase de bastante decadencia, ¿no? Bastante complicado incluso poder hacer una visita y poder reconocer un poco, aunque la gran parte de las instalaciones, de los espacios, de los claustros y demás podría tener su diseño original, ¿no? Se hace una transformación del monasterio en un hotel turístico y contribuimos directamente a la recuperación del propio monasterio, así como de la vida social y económica, ¿no? Uno de los factores o de la misión fundamental de Parador es nosotros que crear hoteles, crear destino. Por lo tanto, nosotros lo que quisimos hacer aquí, lo que se hizo cuando se abrió el Parador, es crear un nuevo destino, que era Riviera Sacra, que era un gran desconocido, todo el mundo sabe que es una joya, pero no un gran desconocido para gran parte de la gente. Por tanto, ubicar un lugar para poder venir a relajarse, poder descansar y poder pernoctar. Es el origen de Paradores. Ya en 1928 el marqués de la Vega Inclán crea Paradores precisamente en aquellas ubicaciones donde no había ningún tipo de establecimiento de hospedería para poder albergar pues eso, aquellas paradas, aquellas fondas y aquellos albergues para poder pernoctar, ¿no? Por eso en 1928 se crea el primer parador en Gredos, que precisamente hace la función de poder resguardar a todos los altos nobles y bueno, alta clase, para poder descansar cuando en sus cacerías poder hacer esa pausa y demás. Pues nosotros aquí exactamente igual, nosotros necesitábamos y el entorno requería también un espacio para poder tener un hotel de categoría y demás. Entonces, lo hacemos ahí. El siguiente parte, ¿cuál es? Pues, sinceramente, pues obviamente ser dinamizador. Sobre todo, irnos a lugares para crear destino, desarrollarlo, donde no lo había, donde no era el principal motor de economía, para poder llegar a ser ese primer motor de economía y pues revitalizar mucho la economía local y poder crear puestos de trabajo, ¿no? Pues esas son las misiones fundamentales y en este parador, como podemos ver, es el ideal para ello, ¿no? Nosotros en Paradores nos consideramos protectores, ¿vale? Nos consideramos protectores, ¿por qué? Porque realizamos recuperaciones de edificios para uso público. Es decir, nosotros estamos abiertos, somos, por ejemplo, en el Parador de Santo Estevo, un bien de interés cultural, somos un bien protegido, pero además lo adecentamos para que todo el mundo pueda venir a disfrutar de él, tanto clientes alojados como clientes no alojados, visitantes que quieren simplemente venir a hacer una visita. Realizamos unas inversiones y renovaciones anuales. Como dije, somos una empresa pública, una empresa privada, mejor dicho, donde el único capital
es el Estado, ¿vale? Por tanto, nosotros dependemos de diferentes administraciones, entre ellas la Dirección General de Patrimonio, ¿vale? La Dirección General de Patrimonio es la encargada de realizar todas esas inversiones coordinadas con otras administraciones, por supuesto, competentes, para hacer la renovación de los edificios y reactualización de aquellos edificios que sean necesarios, ¿vale? Independientemente de eso, dentro de la cuenta de explotación de cada parador tenemos una cuenta de inversión y de gasto de reparación y conservación. Para que se tenga un poco en cuenta, en el parador de Santo Estevo, más del 7% del gasto, de los gastos que tiene el establecimiento, son solamente de reparación, no de inversión, de reparación y conservación, ¿vale? Por tanto, estamos dotando al edificio de vida, pero también cuidándolo al mismo tiempo, ¿no? Siendo responsables de que de los desgastes, de todos los problemas que pueden ir surgiendo, y más en un edificio donde cumple más de 1000 años, ¿no? Proteger la historia del monasterio es fundamental para nosotros, es decir, pues desarrollar y promulgar todas las acciones posibles para que esté viva todavía la historia que nosotros hemos heredado y poder, digamos, de una manera ser testigos y pasar el testigo a las próximas generaciones, ¿no? Por supuesto, dentro de las claves de paradores, y que no es un secreto, es el cuidado de la gastronomía regional, de la gastronomía de cercanía, de aquellas recetas en las cuales, pues digamos, se podían estar perdiendo, y nosotros somos defensores a ultranza de esos productos de cercanía y esa gastronomía, que al final lo que estamos haciendo exactamente es haciendo riqueza dentro de nuestro entorno, a nuestros panaderos, a nuestros ganaderos y demás, para poder consumir y poder tener, pues, ese ciclo económico local, ¿no? Y bueno, y por último, y también muy importante, es el desenvolvimiento del sector turístico de la Ribera Sacra. Ser nosotros, pues digamos, junto con el resto de asociados, uno de los abanderados de un turismo de calidad, un turismo consolidado y un turismo, bueno, pues donde el visitante y el cliente puede encontrar absolutamente todo para poder tener una estancia de 1, 2, 3 noches, las que sean, y estar, pues, en un sitio digno y de calidad. Somos también protectores y también somos divulgadores del legado, ¿no? Nosotros tenemos una parte educativa también, que es la de recibir y ser propulsores de grupos universitarios, escolares y de diferentes segmentos educativos, para poder venir a conocer la historia del monasterio, a conocer la historia de nuestros paradores, y tenemos las puertas abiertas siempre para este tipo de grupos, porque además es muy habitual que vengan estudiantes de todo tipo de materias, de arquitectura, de historia, etcétera, para poder conocer de primera mano todas nuestras paredes, todos nuestros muros y todos nuestros secretos. Es precisamente una de las partes más integradas, que está integrada dentro del proyecto que está desarrollando el INORDE, y que nosotros, pues, realmente nos encontramos muy identificados con ello, ¿no? Por supuesto, al mismo tiempo, la formación de los trabajadores del parador para poder promulgar, para poder explicar perfectamente ellos también, ¿vale? A nuestros clientes y visitantes toda nuestra historia. El parador lo comentaré más adelante, también somos un parador museo, ¿vale? El parador de Santo Estevo fue el primer parador museo, por tanto, nosotros tenemos a lo largo y ancho de todo el edificio un recorrido museístico de la historia, de dónde está el visitante, qué pasó en ese lugar y qué es, ¿vale? Que de época, absolutamente todo. Por tanto, hacemos ese trabajo de divulgación. Y colaboración muy estrecha con la Xunta de Galicia, con el objetivo único de la Ribera Sacra Patrimonio Cultural por la UNESCO, ¿no? Se ha estado trabajando con la Dirección General de Patrimonio de la Xunta de Galicia durante estos últimos años, para precisamente pues ser abanderado de ese empuje, de poder ceder absolutamente todos nuestros espacios y dar lo mejor de nosotros en cada visita, para precisamente, pues, dar más empujanza a un entorno maravilloso que tenemos, y que, como decía el presidente, pues ojalá se consiga ese objetivo, que no será más que un paso hacia los próximos que tenemos que dar, y que nos siga situando en el mapa, pero para seguir creciendo, ¿no?
Bueno, también me parece importante poder hablar un poquito, sobre todo para aquellas personas que nos estén viendo a través de la pantalla, que no nos conozcan. Bueno, somos un parador, como decía al principio, abrimos hace 16 años, tenemos 77 habitaciones, varias salas de reuniones para eventos, un restaurante, una cafetería y un centro lúdico de spa. Además, encajamos todo ello en nuestro entorno de la siguiente forma. Nosotros, además de esos estándares mínimos, porque no olvidemos que somos un hotel y que tenemos una cuenta de resultados importante y nos tenemos que medir, también dentro de esa cuenta de resultados intentamos mirar siempre para el entorno local. ¿Cómo lo hacemos? A través de nuestro trabajo como hosteleros. ¿Cómo lo desarrollamos? Pues lo desarrollamos creando una tienda gourmet exclusiva de venta de productos locales. No vendemos llaveros, no vendemos peluches, no, vendemos productos regionales, productos locales de aquí, de la Ribera Sacra, que es, digamos, lo que está buscando el cliente y no vendemos otra cosa que no sea de la Ribera Sacra. Después buscamos tratamientos inspirados en productos naturales de la zona, como castañas, o la uva mencía, etcétera. Siempre en nuestros platos, en nuestras cartas, siempre estamos incluyendo todos estos productos y los ponemos con identificación propia dentro de nuestra carta para que sean reconocidos de la Ribera Sacra, de nuestra zona, de nuestros productores. El 80% de los vinos, de nuestra carta de vinos, es de la Ribera Sacra. O sea, estamos hablando de que casi la gran parte del vino, o la única parte del vino que vendemos es Ribera Sacra, ¿vale? Y después utilización del edificio para la promoción cultural, para diferentes exposiciones y demás que desarrollaremos un poquito más adelante. Nosotros nos consideramos que tenemos un equilibrio con nuestro entorno, además, porque somos unos privilegiados de poder tener paisajísticamente el entorno que tenemos y la maravillosa suerte de estar rodeados por unos bosques, unos ríos que son universalmente conocidos y que realmente nos tiene que dar gusto poder enseñar, ¿no? Es por ello que desde el Parador estamos recuperando diferentes rutas, que es uno de los pilares más importantes que buscan siempre los clientes de la Ribera Sacra y que para mí, como he puesto, forma ese triángulo mágico de la Ribera Sacra, que es el patrimonio, la naturaleza y la gastronomía, ¿vale? Dentro de esas rutas hemos pues diseñado ya desde hace tiempo unas sendas que nacen a partir del propio Parador, que se lo ofrece directamente al visitante y al cliente que viene para poder disfrutarlas y poder recorrerlas, ¿no? Esta ruta, pues bueno, son 3 rutas de diferentes dificultades. Prácticamente todo el mundo puede hacer todas y además señalamos los diferentes miradores que puede haber y activos turísticos dentro de esas rutas, ¿no? Este folleto, el que tienen ahora mismo en la pantalla, son folletos que damos absolutamente todos los días a todos los clientes para que puedan conocer y demás. Son elaborados por nosotros y las rutas obviamente han sido diseñadas y ayudadas por las diferentes administraciones públicas. Aquí volvemos a encontrar otra vez el binomio tan importante de administración pública, conjunto privado, que podemos considerarlo nosotros, para desarrollar un activo donde difícilmente lo encontraríamos de otra forma, ¿no? Nosotros, por ejemplo, somos promulgadores de ello, pero el que cuida y el que mantiene las rutas son ayuntamientos, son Diputación, son Xunta de Galicia y realmente es otro activo fundamental que nosotros nos vemos beneficiados como proveedor de servicios. Seguimos, por supuesto, no podía ser de otra forma, con el objetivo claro y dentro de este proyecto creo que también es uno de los pasos fundamentales y una de las apuestas fundamentales, ya no solo para nosotros, sino si queremos encarar también ser reserva de la biosfera y de poder encarar el futuro con mayor garantías, no queda otra que estar comprometidos con el medio ambiente. Desde el Parador de Turismo Santo Estevo, aparte de esas sendas, aparte de esa recuperación, de esa limpieza de los bosques que hacemos continuadamente, tanto trabajadores que nos sumamos para hacer esa limpieza del bosque, hay otras medidas muy claras con el medio ambiente que hemos tomado, como es, por ejemplo, la iniciativa de eliminar absolutamente todos los plásticos de un solo uso en todo el hotel, ¿no? Y todo lo que sea
monodosis de plástico y demás, eliminarlos. Todo lo que son los amenities de baño, de jaboncitos, geles, han desaparecido de todos nuestros paradores, ¿vale?, para convertirlos en otro tipo de materiales que no dañen el medio ambiente y que no contaminen y no ayudemos a contaminar más todavía, ¿no? Desde botellas reciclables que aporten valor y que además, bueno, pues seamos comprometidos, sobre coste que puede llevar, ser comprometidos con nuestro futuro, que al final es lo más importante y lo que vamos a dejar. Existe también un proyecto de la reducción de huella de carbono, la reducción de los gases de efecto invernadero, que ya estamos totalmente inmersos en paradores con ello. Y bueno, pues por supuesto el cumplimiento de estándares de calidad y medio ambiente con los certificados ISO 9001, ISO 14001, que acabamos de renovar otra vez toda la red de paradores en estos exhaustivas auditorías, y que realmente es un orgullo poder certificar que nuestros paradores siguen cumpliendo estas medidas. Otro de los puntos fundamentales de este proyecto puesto en marcha, este proyecto de Keep On, que nos apoya en orden, es la preservación de la cultura. Nosotros el edificio lo tenemos, el edificio está restaurado, la historia, el legado lo hemos heredado, el entorno, bueno, pues es una auténtica delicia poder disfrutar de él, pero nosotros también tenemos que ser promotores de esa divulgación. Dentro del parador hacemos diferentes acciones, algunas ya les he comentado de soslayo, otras no. Entre ellas pueden ser las visitas teatralizadas que se realizan o rutas literarias que se realizan en el parador de Santo Estevo. Todas las semanas tenemos una persona que es un actor que se caracteriza de monje, en la cual da vida a un monje que podemos imaginar que había estado aquí viviendo en el siglo X, en el siglo XI, y hace una visita histórica en tono de humor, también en clave de humor, también a los clientes alojados, y les traslada todos los secretos que puede a estos visitantes y a estos clientes, ¿no? También la ruta literaria, lo comentó también el presidente Rosendo en su exposición, en su apertura, cuando comentó que se había presentado hace poquito el libro de María Oruña, El bosque de los cuatro vientos, y nosotros aprovechamos ese empuje también que ha nacido para hacer una ruta literaria sobre los escenarios en los que versa el libro, que al final es pues un estudio histórico de aquellos puntos que existían de verdad y que, bueno, pues es una maravilla poder compartirlo. Para el museo, ya lo he comentado, tenemos 33 paneles informativos a lo largo del parador, donde narramos la historia del propio monasterio, y que es una de las joyas del parador. Hacemos muchas exposiciones, de pintura, de escultura, etnográficas o biográficas sobre personajes importantes relevantes de la Ribeira Sacra. Por tanto, también intentamos ser motor de escenario cultural para los visitantes que nos vengan a visitar, poder ser de escenario para dar a conocer todas estas exposiciones. Y, por supuesto, y no menos importante, conciertos. El parador de Santo Estevo en los últimos años se ha caracterizado como un escenario también fundamental y promotor de grandes conciertos, también apoyado y auspiciado, muchos de ellos por Diputación, por Xunta de Galicia, por Ayuntamiento. Entonces, volvemos otra vez a confrontar, o mejor dicho, a apoyar lo que es esfuerzo económico o dinamización pública con lo que nosotros podemos ofrecer a nivel privado, y que es dar a conocer y abrir nuestras puertas y nuestros claustros para poder ofrecer este tipo de conciertos para todos los ciudadanos y para todos los visitantes, ¿no? Uno de los puntos fundamentales, ¿vale?, de paradores es el cuidado a su gastronomía, ¿vale? Ya comenté antes que somos preservadores del kilómetro cero, digamos de la cocina regional y de la cocina de cercanía, y entre todo ello, pues también económicamente, que toda esa potencialidad de productos de riqueza que tenemos gastronómica se vea plasmada, por supuesto, en retorno económico, ¿vale? Y ser orgullo también de nuestra carta. Por tanto, nosotros somos uno de los paradores de la red con mayor venta de cubiertos, concretamente el 19º parador con mayor venta de cubiertos durante todo el año.
un segmento que tenemos, que nos beneficiamos de ello y que en la guía práctica del patrimonio cultural y sostenibilidad se ve que eventos, bodas, etcétera, es un retorno importante y un llamamiento importante, porque realmente hace 25 o 30 años sería imposible pensar venirse desde cualquier ciudad o localidad de la provincia de Orense, venirse a casar a Santo Estevo, ¿no? A lo mejor alguno no encontraría ni casi cómo llegar. Pues en este caso son un montón, una barbaridad de bodas, de eventos que hacemos a lo largo del año y que la gente, bueno, pues está deseosa de poder venir a casarse aquí a Santo Estevo, porque tenemos aparte una iglesia que es una maravilla y un edificio que hemos recuperado para poder hacer de su evento un éxito, ¿no? Y por último, bueno, pues nada, nuevas ofertas. Por supuesto, con nuevas ofertas y nuevos reciclaje, ¿no? Ahora mismo, pues dentro de lo que es nuestra campaña medioambiental también está el cero desaprovechamiento de nuestros productos, ¿no? El cliente no solo le facilitamos de poder llevarse la comida que no haya querido, no haya querido comer en ese momento, sino que le estamos animando nuestra propia carta y diciéndole, por favor, si le ha dejado algo, nosotros le daremos los recipientes para poder llevárselo. Intentamos hacer esa reducción de merma, tanto interna como, por supuesto, externa a los clientes, y la verdad es que es un éxito. Y, por supuesto, otra línea de negocio que van haciendo, y más ahora, son los picnic, ¿no? Pues antiguamente era bastante más difícil llevarse la comida, pues ahora hay una gran demanda y estamos trabajando sobre ello, y me parece importante porque se puede realizar el almuerzo de manera completa y medioambientalmente sostenible cuando se va de visita por la Ribera Sacra. Por último, o casi rematando, me parece importante también ver toda esta parte, que mucha de ella es subjetiva, son valores, son misiones y son objetivos muy subjetivos, con una parte más objetiva, ¿no? Más cuantificativa. La apertura del Parador de Santo Estevo ha supuesto una gran actividad económica dentro de la zona. Y lo podemos cuantificar en que el 30% del equipo formado por el Parador proviene netamente de trabajadores del Uintra. Aquí, un pueblito muy pequeñito, muy pequeñito, pero que ha sido un activo tremendo poder abrir sus puertas a un establecimiento hotelero de esta envergadura. El resto del equipo residen o son de Orense o de Monforte de Lemos. Por tanto, estamos dentro de este entorno y estamos dando trabajo casi a 70 personas anualmente en un establecimiento como este, que hay que poner en valor, y realmente que el 30% de esas 70 personas sean de aquí, del Uintra, es también un orgullo y bueno, y tengo un ejemplo que es el mejor posible para poder exponer a todos ustedes. Y después la otra parte es los proveedores locales, ¿no? Eso es directo, el empleo directo, pero la parte de proveedores locales también es muy importante decirla. Pese a que tenemos una centralización de proveedores al tratarse paradores de una gran compañía, el Parador Santo Estevo se nutre de un peso muy importante a nivel local, teniendo sus compras derivadas al sector local en bodegas, en panadería, en bollería, en repostería, en artesanía, en otras bebidas, en carnes, por supuesto, porque trabajamos con productos de aquí. Entonces, bueno, pues es también indirectamente un gran empuje el que desde aquí estamos realizando, ¿no? Y casi por último, pues un poquito explicar el tipo de mercado que pueden haber y los motivos del viaje, ¿vale? El motivo del viaje principal, o el nicho de mercado que tenemos en el Parador Santo Estevo, es un 85% es es lúdico, viaje de ocio o viaje de placer, ya sea por parejas, por familia, ¿vale? Pues, por tanto, tenemos un gran peso de la tarta metido en esa parte. ¿Dónde tenemos el margen de crecimiento? Pues el margen de crecimiento lo tenemos en grupos e en convenciones, ¿no? Solamente un 10% de las pernotaciones que se realizan en el Parador de Turismo de Santo Estevo vienen bajo esa vía. Por tanto, bueno, pues sinceramente, si todos ponemos nuestra parte, seguramente administraciones públicas, en unas mejores carreteras, en una mejor planificación, o unas mayores actividades que podamos dar, o incluso una mayor señalética, en este punto de grupos y sobre todo de convenciones y de viajes de negocios, podríamos tener un mayor crecimiento y seguramente exponencialmente importante, ¿no? Tipo de mercado por nacionalidad, pues el 93% de la nacionalidad es española, ¿vale? Donde tenemos mayores huevos en la cesta, pues el mercado de la Comunidad de Madrid. El 55% de nuestros
clientes que pernotan son de la Comunidad de Madrid. Por tanto, bueno, pues ahí también tenemos un amplio margen que es fantástico. Ojalá consolidemos siempre ese mercado o podamos crecerlo, mejor dicho, pero es importante poder crecerlo. ¿Y dónde es importante poder crecerlo? En el mercado internacional. Solo un 7% de nuestros clientes alojados es internacional. ¿Qué es fundamental? Bueno, pues seguramente, y nos ponga en el mapa a nivel internacional, esa ojalá y deseable que lo consigamos, Ribera Sacra como patrimonio cultural de la UNESCO sería lo que nos sitúe en el mapa y nos pueda hacer crecer esa parte. Por tanto, todo el empuje que hagan todas las administraciones y hagamos también privadamente el resto de los establecimientos y los restos de los sectores que podamos, será fundamental para poder seguir creciendo esa parte. Y por último, me gustaba acabar con, digamos, una parte que está entre lo subjetivo y lo objetivo. Esa experiencia al cliente una vez que visita la Ribera Sacra y una vez que visita un patrimonio cultural histórico como es el nuestro. Pues es el ranking de valoración de reputación online que tiene el Parador de Santo Estevo frente al resto de paradores y bueno, esto no es casualidad, esto bueno, pues es un trabajo de mucho tiempo. Esto es ahora mismo como está el ranking de paradores, donde por suerte tenemos el privilegio de ocupar el primer puesto como el parador de la red con mayor valoración de toda la red de paradores. Por tanto, es un trabajo de todo el equipo del Parador de Santo Estevo, de muchos años hacia atrás, de un camino bien realizado y que entre todos podemos seguir manteniendo ese listón y ese número 1 para que los visitantes y los clientes que nos reciban se pueden ir con la mayor idea, con la mayor experiencia de la Ribera Sacra, del monasterio, etcétera, ¿vale? Y ahora para acabar, solo un minuto, no sé si puedo robar un minuto más. Tenemos el privilegio de poder tener un compañero dentro del Parador, el cual, pues, este monasterio era su patio de recreo, su colegio y absolutamente todo. En estos compañeros Manuel Pombar, que se está sentando ahora conmigo, es oficial de mantenimiento y él nació aquí en Santo Estevo. Me parece fundamental traer un ejemplo y siempre es positivo. Yo creo que desde que somos pequeños siempre nos entran mejor las cosas prácticas. Y por ejemplo, un ejemplo claro de lo que es Paradores o de lo que es este proyecto, que es poder crear un destino, poder recuperar un entorno y poder, sobre todo, creando ese destino y ese entorno, crear riqueza económica en esa zona de influencia. Entonces, aquí se juntan varios puntos, que es que en este caso Manuel nació aquí y además su padre era el guarda del monasterio, de lo que queda del monasterio. Por tanto, digamos que es la persona que mejor conoce de todos este monasterio, su historia y demás. Y entonces yo lo que quiero traer aquí es porque yo llevo solamente un año aquí, o no, ni eso, aquí en el monasterio, y el que me pueda hablar de cómo estaba el monasterio, de cómo era y de lo que significaba y de lo que ha significado la llegada, digamos, del Paradores a esta zona, puede ser el mejor que nadie. Así que le doy la palabra a Manuel, le preguntaré unas cositas, él tiene preparado algo en la cabeza ya, y bueno, simplemente Manuel, cuéntame un poquito tu historia personal, que bueno, naciste aquí, que estudiaste aquí y que tu padre trabajó aquí. Exacto. Pues mi vida está toda aquí, en el monasterio este. Nací, estudié y me divertí. Conocí el monasterio pues en ruinas. Lo clasificaría esto todo en dos etapas. Habría una primera que sería la de mantenimiento, con el tema de tener escuelas nacionales dentro y, en segundo lugar, crear la figura del guarda para evitar expolios y destrozos dentro del edificio. Porque esto era la escuela para los chicos de aquí de la zona. Exacto. Y demás. Sí. E incluso venían de la provincia de Lugo también. Luego, una segunda que sería la de recuperación. En esta de recuperación pues entrarían varias fases. Y la sujeción de estos y de los claustros, el de crear un albergue, un anfiteatro y traer a la zona
festivales como Música Folk, los domingos de Ribas del Sil, etcétera. O sea, ¿y estamos situándonos en qué años? ¿70, 80? No, más tarde. Estaríamos sobre los 80 y algo. Vale, entonces aproximadamente. Ya una inercia turística Exacto. de poder crear, por supuesto, apuntada que no se caiga el edificio y segundo, llenarlo con algún tipo de festivales como el que dices, que es una idea, pues seguramente para la época bastante novedosa, ¿no? Exacto, exacto. ¿Y la siguiente etapa? Después de esto, pues vamos a ver, estaría la de traer campamentos de verano internacionales a la zona, lo cual extiende pues el nombre de lo que es el pueblo y de la zona en general. Eso era, lo llevaba la Xunta de Galicia. La idea de la Xunta de Galicia era poder hacer este albergue y poder traer a jóvenes de todo el mundo y ocupar cierta parte del monasterio en ello. Por tanto, el origen de hospedaje, de parador casi, ya estaba mucho antes de que llegara Paradores de Turismo aquí a este edificio. Por supuesto. Luego estaría, por ejemplo, una tercera que sería la creación de un hotel monumento. Y a partir de aquí es donde entra la empresa Paradores. A Paradores, pues, se le cede el monumento y no cabe duda que Paradores se extiende por todo el mundo mucho más el nombre de la zona. Y dentro de este nombre incluiríamos Luintra, totalmente desconocida hasta este momento. Luintra era un lugar, nada más que un lugar. A partir de ahí surge un pueblo. Lo que se conocía era San Esteban de Ribas del Sil. En indicadores, en guías turísticas en el extranjero y nacionales. Era lo único conocido. O bien el embalse de San Esteban de Ribas del Sil. Serían las dos cosas conocidas hasta esos momentos, prácticamente de aquí. O sea, que es curioso, el ejemplo es claro porque que un lugar que ahora mismo podemos decir dónde está el Parador de Santo Estevo, decimos que está en Luintra, hace pues 20 años era al revés, decíamos, ¿dónde está Luintra? ¿Dónde está al lado de Santo Estevo? ¿No? Entonces ha vuelto ese giro, ese cambio sigue significativo y realmente llamativo y que gente como Manuel, que nació aquí, enfrente del Parador, que lleva toda su vida aquí, su familia exactamente igual, puedan seguir pues viviendo en su casa y pudiendo trabajar en un sitio como este, yo creo, Manuel, será pues el deseo y el todo sueño. lo deseado, por supuesto, por supuesto. Luego, yo no me olvidaría de la figura propulsora de todo esto, que la pondría en el señor Baltar Pomar. Sería el número uno en impulsar, luego con la colaboración en un primer momento de Fernández Albor, Sí. en un segundo del señor Fraga, Vitorino Núñez, una serie de individuos que lo rodean y que le están, Sí, lógico, sí. de lo que sería la base, la figura principal sería el señor Baltar, que aparte de eso, en infraestructuras y todo, hizo mucho por la zona. Está claro, siempre tiene que haber, yo que llevo ya varios paradores, siempre hay alguien con la bandera donde pues tiene una visión, va muy por delante muchas veces del propio entorno y apoya y auspicia poder tener tesoros y poder recuperar tesoros como el que tenemos y el que tenemos la suerte de compartir y ser origen de muchos nacimientos de empresas, de muchos proyectos en todo el entorno y, por supuesto, de poder ser un activo económico dentro de la zona. Manuel, muchas gracias. Yo quería terminar. Sí. La empresa de Paradores pues genera puestos de trabajo y ayuda a crear puestos de trabajo en otras empresas. Correcto. Y, sobre todo, la propaganda que da por todo el mundo. Por supuesto. Así que, bueno, este es nuestro granito de arena para esta guía de buenas prácticas que nosotros, sinceramente, no sé, supongo que sí que seremos guía de buenas prácticas, pero lo que intentamos es con nuestro trabajo y con nuestra misión poder seguir creciendo en este entorno y poder hacer de la Ribera Sacra cada día un lugar
más puntero y mejor sostenible y con una riqueza patrimonial como la que tenemos. Muchísimas gracias por invitarnos. Bueno, bos días a todos. Moitas gracias ao director do Parador e a Manolo por contar a súa experiencia. Eu vou facer un pouco unha presentación do que é o proxecto para aqueles que non o coñecen, unha presentación rápida, porque xa máis ou menos falou o presidente do INORDE do que é o proxecto en sí, pero sí que me gustaría un pouco máis afondar nun par de cuestións. Bueno, esta é a imaxen que se escolleu de proxecto. Sabemos que en proxectos europeos o que é a imaxen os logotipos para a comunicación son fundamentales. Entonces, un pouco esta é a imaxe que escollemos ao principio, no que se ve San Pedro de Rocas, que está Mario con nós. O proxecto Quipón, como comentou o presidente, ten como obxectivo principal a mellora dos instrumentos de política co obxecto de conseguir proxectos duradeiros e sustentables no que é o sector do patrimonio cultural. Queremos conseguir que as organizacións políticas e institucións culturales planifiquen os proxectos para que estes poidan ser sostibles dende o seu inicio. Con todos os socios do proxecto, en total hai 6 instrumentos de política que se van a tratar de mellorar neste proceso de aprendizaxe do proxecto. 3 son de fondos estruturales, como é o noso caso, e 3 son estrategias locais ou, en outros casos, regionais. Os socios de proxecto que xa comentaron tamén, destacar simplemente que o socio de Croacia é o noso socio Knowledge, que se describe así porque é un pouco que leva o que as riendas do intercambio de experiencias. Entón, ele un pouco nos marca por onde facer os intercambios, que documentos sacar, os modelos, por a experiencia que se teña na xestión deste tipo de proxectos. Na primeira fase, que tamén xa describiu o presidente do INORDE, é o intercambio de experiencias. Aquí o que se fixo fundamentalmente foi os resúmens dos instrumentos de política que vamos a estudiar cada un dos socios. Constituíuse un grupo de partes interesadas, que é fundamental neste tipo de proxectos, no que están incluídas a autoridade de xestión como parte fundamental, e varias institucións, GDRs, que, despois detallareinos un pouco máis polo miúdo. Fixemos enquisas a institucións culturais e a sectores culturais, un pouco tamén para adquirir experiencias, coñecementos. Análisis de proxectos culturais pasados, isto é fundamental para saber un pouco por onde temos que mellorar e un pouco tamén saber os proxectos que resultados tuveron. Tamén, a partir de todo isto, foi como se seleccionan as boas prácticas que dan resultado a esta guía que hoxe queremos presentar. Tamén do intercambio nas visitas de estudio, que, por mor desta situación que estamos vivindo todos, están paralizadas. Entonces, en sí, visitas de estudio só pudemos facer 3, unha deles ya a primeira aquí en Ourense. E con todo este
análisis, todos estes documentos, vamos a crear un plan de acción que nos permita decir por onde queremos ir, que podemos mellorar na política que nos vamos a estudiar para que a financiación, para que a xestión dos proxectos que se presenten en tema de sector cultural pois sexan sustentables e sexan duradeiros no tempo. Despois tamén faremos uns eventos regionais de difusión, que un deles sería este. Este é un pouco o que temos no tema de comunicación e difusión, ou que é unha estrategia de comunicación que é fundamental para que todos os socios vayamos no mesmo sentido, teñamos unha imaxe en común, fagamos unha forma, unha maneira de promocionar da mesma para todos igual. Temos unha web do proxecto que tamén veremos agora, as redes sociais que animamos a todos a que nos sigades do proxecto Quipón. Un pouco que é a comunicación así. O grupo de partes interesadas, ao inicio do proxecto, é cando se crea este grupo, non é un grupo cerrado, sino que inicialmente comenzase máis ou menos por o que nos vemos que poden ser partes interesadas no que é o desenvolvemento do patrimonio cultural, na xestión, no financiamento. Como primeiro, comentei antes, temos a autoridade de xestión do PODTEC, que é a autoridade da política que nos estudiamos. Temos as delegacións territoriais, tanto de patrimonio como de turismo, aquí en Ourense, a Universidade de Vigo, que neste caso está decano da Facultade de Ciencias Empresariais, o técnico de Cultura do Concello de Celanova, que teño aquí o meu carón, Antonio Piñeiro, e despois todos os grupos de desenvolvemento rural de Ourense, que tamén contamos aquí con Magide. Esta é a páxina do proxecto. Todos os proxectos de Interreg Europa están incluídos dentro do que é a súa propia plataforma. Isto un pouco viña a que cando se facía un proxecto europeo, o primeiro que facíamos era unha páxina web. Acabas a financiación do proxecto europeo e esa páxina web queda un pouco olvidada, porque queda desfasada, entre os socios non se sabe quen é o que ten a obligación de mantelo, ese é un custe, a financiación acabouse. Entón, no programa Interreg Europa o que fan é que a plataforma vai ser sempre, o que é a base da páxina web vai ser sempre do propio programa, e o que é o noso proxecto. Perdón, o noso proxecto, todos os proxectos van a ser incluídos dentro de Interreg Europa. Este é o Facebook, que nos gustaría que seguirades. Esta é a política que nos escollemos para mellorar. Escollemos esta política porque desde o ano 2002 o INORDE leva xestionando varios proxectos dentro de cooperación transfronteriza, España-Portugal, máis concretamente Galicia, norte de Portugal, que é o noso programa. Vimos que os proxectos de patrimonio cultural que estaban incluídos, toda a área elixible, estaban incluídos dentro dun obxectivo específico. Se vedes aí que é o cuadro, temos un eixo prioritario, ese eixo prioritario ten uns obxectivos temáticos, unhas prioridades de inversión e un obxectivo específico. O que é o patrimonio cultural estaba incluído dentro de obxectivos temáticos, no obxectivo temático 6, protexer o medio ambiente e promover a eficacia dos recursos en xeral. Culturales estaba como incluído dentro dese obxectivo. Entón, queríamos un pouco dar máis valor a eses proxectos culturais. Como vamos a mellorar a política que escollemos? Os pasos que seguimos, pois un pouco os dixemos antes, analizar os proxectos pasados, con eses resultados ver por onde vamos a seguir estudiando e a promocionar, organizar workshops na xestión, a elaboración da guía de boas prácticas e o plan de acción, que é o que queremos presentar. A guía de boas prácticas, como se veu comentando hasta agora, identifica exemplos de boas prácticas en todos os países,
pero non só se fala das boas prácticas como tal, sino tamén do que non se debería facer. Analizamos estes 6 instrumentos de políticas e como vamos a considerar a sustentabilidade dentro dos proxectos que vamos a incluir. Analizamos todos os proxectos culturales e depois recopilase todo isto. Debemos de ver que a sustentabilidade temos que abordala de forma holística, é dicir, temos que ter en conta o aspecto social, o económico e o medioambiental. Non somente se trata dunha rehabilitación, sino ver un pouco todo o contorno, tal como explicou Miguel, pois ver todo o que vai a supoñer esa rehabilitación e ver un pouco máis a longo plazo si, entre comillas, merece a pena ou non facer esa rehabilitación. Iso tamén nos respondrá despois mellor Antonio na súa exposición. Para considerar as boas prácticas que incluímos nesta guía, fixemos un análisis integral. Hubo varias enquisas que se facían aos sectores culturales e o que inicialmente se propoñía como unha boa práctica analizábase en todos estes aspectos que vemos aí. Valía para a ciencia ou para a investigación, as características estéticas que puderan ser diferenciadoras ou non únicas, a identidade cultural, o entorno que se estaba involucrado ou non estaba involucrado no que era ese patrimonio, si tiña un rol educativo, o desarrollo da comunidade local, un pouco ben tamén ligado á identidade cultural, as actividades empresariales, todo o emprego que podía xerar na zona, que un pouco é o que estamos vendo da ponencia da presentación que fixo agora Miguel, e o desenvolvemento rural, urbano, regional, como motor económico e como a colaboración entre todo o que é a zona. Bueno, este é un dato que sí que é interesante, de que máis ou menos o 30% dos viaxeiros europeos escollen como lugar un reclamo do patrimonio cultural. Esta é a imaxe da guía que, enviámosvos esta mañá un pequeno resumen, porque a guía en sí son máis de 100 páxinas. Entonces enviámosvos un pequeno resumo para, se queredes ampliar información ou simplemente ter a guía en papel, pois sin problema, poñedevos en contacto que vos la enviamos. O segundo output que temos do proxecto é o plan de acción, o sea, como vamos a implementar todo isto que estamos aprendendo nun documento que conteña unhas accións concretas por un período determinado, os axentes que vamos a implicar nestas accións, o custe que vai a ter e como se vai a financiar, para nunha segunda fase do proxecto facer unha monitorización de todas estas accións que vamos a plantexar. Agora mesmo, e que tamén queremos que sea o obxecto do voso análisis, temos, sempre avalado por a Autoridade de Xestión, daí a importancia de que o Ministerio de Facenda, neste caso, sea parte do grupo dos stakeholders, do grupo de partes interesadas. Ahora mismo, para o plan de acción, tivemos en conta algunha... outro dos aspectos que queríamos mellorar nas accións do plan de acción.
Tamén o que se plantexou son ideas para o próximo período, do 21 ao 27, e fixéronse unhas, en base á reflexión, Estas son as catro accións. Estas son as 4 accións. A primeira delas é analizar a viabilidade dun esquema Small Project Funds, que son microproxectos para financiar pequenas iniciativas, sobre todo das administracións locais. Ahora mesmo no POTEC non está previsto este tipo de financiación, senón que o que vemos por as reunións que levamos tido hasta o momento é que a administración local se ve moi limitada a poder presentar tipos de proxecto POTEC, porque, entre outras cousas, primeiro hai que adiantar o diñeiro antes de poder recibir os fondos. É unha financiación 75-25, 75 fondo FEDER. Para pequenos proxectos, pequenas actuacións, pois pensamos que estes microproxectos que xa funcionan en outros países, por exemplo, en Polonia, que podería ser un bo punto de apoio no que sobre todo é a entidade local. Entón, un pouco actuacións, pois eso, eventos culturais, espectáculos, programas de intercambio, talleres, incluso o lanzamento de programas de televisión ou de radio, todos eles cunha pequena duración, de 12 a 24 meses, podíamos propoñer, e cun presupuesto tamén relativamente pequeno, e tratar de que os procedimentos de aprobación, de validación deses proxectos foran simplificados. Beneficiarios, entón, entidades de carácter local, concellos, asociacións, fundacións e outros asentes locais. A segunda proposta sería introducir criterios de evaluación nas candidaturas que aseguren esa sustentabilidade e esa durabilidade. Como comentamos antes, solamente 3 puntos dos 100 na valoración son para a sustentabilidade. Entón, no proceso de evaluación, tratar de incidir máis nesta sustentabilidade e analizar todas as facetas da sustentabilidade, tanto económica, medioambiental como social. Un pouco ver todo o ciclo de vida do que é o proxecto, non solamente centrarnos na súa duración de 2 anos, 1 ano e medio, sino que ver un pouco máis alá. Vale, non me estendo nesto porque despois o vamos a ver, non, Antonio, un pouco máis empermoído. A terceira proposta de acción sería implantar un sistema de evaluación dos proxectos executados xa desde un punto de vista da sostenibilidade e da durabilidade. Na estrategia de evaluación que existe do programa do 14-20, a evaluación faise sobre a eficacia e a eficiencia do programa e sobre o impacto de cada objetivo específico. Entón, o que se trata é de dar un paso máis nesa evaluación, buscar outro tipo de criterios que nos axuden a garantizar que esos proxectos van a ser sostibles. Vale, e a última proposta sería crear unha plataforma de aprendizaxe, un learning platform, que fora liderada por o propio programa, por o POTEC, por intercambio de experiencias e de boas prácticas. E ahora mesmo o que existe no POTEC son unha estrategia de comunicación con os obxectivos e os destinatarios, pero aí falamos de que se fai workshops, se fai intercambios de experiencias, pero non hai esa transmisión que podemos falar cando no Interreg Europa temos unha plataforma independente que é a plataforma Policy Learning, que
que ten unha xestión propia e un presupuesto propio. Entonces, trátase de que todos os socios de proxectos ou gestores de proxectos que teñan unha amplia experiencia na gestión, pois que axuden entre aspas a que todos poidan presentar proxectos que sean sustentables e duradeiros. Este é un pouco as 4 propostas que temos para o plano de acción, que sí que nos gustaría un pouco que derades algunha pincelada, algunha idea de que vos parece, se introduciríades algo máis. Bueno, pola miña parte, nada máis. Moitas gracias por a atención e paso a Antonio Piñeiro, que nos fará un pouco máis a reflexión, pasas para aquí, un pouco máis a reflexión sobre a xestión e a financiación do patrimonio. Gracias. Bueno, bos días. Antes de nada, dar as gracias ao INORDE pola invitación que me ten dado na participación deste proxecto, no que, como en todos os proxectos ou en todas as cousas que unha vida fai, pois tamén acaba aprendendo moitas cousas. O fío de... Bueno, decir, a presentación está en castelán, porque hai un mes tuvemos unha presentación cos outros participantes de Europa, ten a data, ainda non a cambiei, porque dixen simplemente facer a traducción, era levar un traballo ahora innecesario. Foi o día 30 cando tuvemos a reunión, entón está, hai un mes, pouco cambiou o mundo, bueno, o mundo en xeral sí, pero para andala cambiando. Isto que vou a facer agora nos próximos minutos é, digamos, unha reflexión colectiva sobre o patrimonio cultural de Ourense. É dicir, é unha reflexión personal que me gustaría pasar ao colectivo sobre o que estamos facendo, o que se ten feito no ámbito da xestión do patrimonio cultural en Ourense, desde que os tempos son tempos. Non aporto ningunha solución, lóxicamente, para convidarvos a que participedes con nós nesta reflexión, dado que non imos poder ter unha interactuación, como se di agora, por os problemas técnicos que non nos permitiron facer que poidades intervir a xente que nos está seguindo a través da rede. Bueno, que en todo caso convidámosvos a que a partir tamén vades ter tempo de ler a guía de boas prácticas e a compartir o que poida xerar esta reflexión para as achegas que, como dicía Rocío, se poden plantear nas propostas de acción do propio programa de aquí en adiante. O título da intervención, como vedes aí, é o patrimonio cultural. Estaba escrito para os anglofalantes, entón puxen unha presa hidroeléctrica, pero bueno, eu propoño, falo de un patrimonio cultural en Ourense, en outros moitos lugares. Para min, despois de ter traballado a nivel local durante moitos anos e de ter tido moitas ilusións e moitas decepcións no ámbito da xestión do patrimonio cultural, que me toca máis de preto, que é o de Celanova, eu levo tempo relacionando como se fora unha
presa, un embalse, como que temos aquí abaixo ao carón de San Estevo, o que non se lle puxeran turbinas. Onde estaban as... aquí. Entón, realmente pretende responder a esa pregunta. Por que a industria... Bueno, perdón, doulle para atrás. Hai dúas imaxes aí que vos preguntaredes que unha corresponde ao patrimonio cultural, a outra non, porque o que quero facer é precisamente evidenciar a xestión por comparación, por comparativa, entre o que é a industria en xeral e a industria cultural. Aí temos dous exemplos de Ourense, a empresa Coasa, que está aí na Tecnópole, e por outro lado temos a fonte que todos coñecemos das Burgas. Por que a industria en xeral é económicamente, sabemos que nestes momentos, como todo, está pasando tempos complicados, pero por que acostumbrar, a decir, as industrias como todo tamén nacen, crecen, moitas reproducense e despois morren, pero normalmente a industria en xeral adoita ser sostible no tempo, non? E por que o patrimonio cultural non? Bueno, como digo aí, despois de traballar bastante tempo no ámbito da xestión do patrimonio do Concello no que traballo, que é o de Celanova, bueno, entendo que porque a conclusión a que cheguei de alguma maneira é porque non, eu creo que aínda non fomos o suficientemente valientes, polo menos non fomos capaces de traballar sobre o patrimonio cultural cas ferramentas, digamos, da xestión na industria en xeral. Bueno, aí tendes 8 exemplos, 4 de patrimonio cultural, Castromao, Xunqueira da Ambía, o Mosteiro de Melón e Pazos de Arenteiro, uns máis evolucionados, digamos, ca outros na xestión. E, por outro lado, temos 4 empresas, non? Coren, a Pizarra, 4 empresas non, 4 sectores, o agroalimentario, a Pizarra en Valdeorras, a Tecnópole, digamos que a industria do futuro, e a moda que sempre ten estado aí como patrimonio industrial, non? Bueno, vou propoñer un pequeno xogo de descubrimentos que non tampouco vou non ir respondendo eu, o sea que é máis preguntas retóricas, non? Xa teñen a resposta, pero que, bueno, que nos van ir introducindo nesa reflexión que eso que tendes aí é Santiago de Compostela, cando aínda nos anos 70, cando aínda entraba o tráfico a praza do Obradoiro. É dicir, isto presento un pouco como para ver noutros lugares como se teñen feito, en lugares moi determinados, pero para decir que realmente a reflexión que eu fago creo que pode ser, que é posible, non? Isto é Bilbao nos anos 80, isto é a postal que antes todos tiñamos de Santillana del Mar, nos anos 70. Isto é o matadeiro en Madrid nos anos 50, o matadeiro de Madrid, onde se mataba todo o consumo de carne que consumía Madrid. Este é a calle Larios en Málaga, nos anos 60, e ese é un paisaxe dos anos 70 da Rioja, das viñas da Rioja. Bueno, pois vamos ver o que agora, pasados os anos. Isto é Santiago de Compostela, despois dos anos que nos traen hasta aquí dos distintos xacobeos, o día das luces, o día 20, creo que é o 24 pola noite, cando se fai. Isto é Bilbao, despois da instalación do Guggenheim. Isto é Santillana del Mar, despois de toda a evolución turística, tamén con Parador, que ten tido esta localidade e todo o seu entorno. Daría para falar moito simplemente o proxecto de Santillana del Mar, non? Como exemplo de proxecto para cualquier lugar da provincia de Ourense, non?
Isto é o Matadeiro de Madrid, que antes víamos con recintos das pericas e tal, que se convertiu co tempo nun referente internacional da xestión cultural madrileña, que nadie daba un peso por él, é certo, ao principio parecía que estar alá afastado e tal, que non estar dentro do centro de Madrid, do Madrid dos Austrias e demais, que iba a ser un proxecto fallido, e aí está sendo referente da cultura máis vanguardista a nivel internacional. Esta é a mesma calle Larios que antes víamos nos anos 70 en Málaga, que representa, eu quixen representar con esta comparativa a evolución tamén de Málaga, pasoulle un pouco como a Bilbao a raíz da instalación de determinados contenedores culturales, da evolución e da posta, digamos, no mercado cultural da cidade de Málaga, que hai, non sei, 10 anos, podíamos poñer en por caso, non formaba parte. Un pensaba en Málaga por a Costa do Sol e tal, pero nadie pensaba en Málaga como pensando en clave cultural. E isto é a Rioja, despois tamén da instalación aí de non só viño, sino outras cousas a maiores con valor engadido. Ese é un proxecto, non me acordo onde é, pero é de Calatrava, das bodegas do MEC. Bueno, pois vamos ver agora o exemplo ourensán. Aí temos as Burgas, que xa tiñamos aí un pouco, o Mosteiro de Oseira, Santa Comba de Bande, a propia Catedral de Ourense e o Mosteiro da miña vila, que é o Mosteiro de Celanova. Por outro lado, temos esta é a Iglesia de Santiago de Allariz, o Castelo de Ribadavia, este edificio no que nos encontramos, con esa foto que encontrei en internet, pareceume realmente interesante, nunca a vira, cando anduve preparando a presentación encontreina, bueno, non contaba daquela presentada aquí, pero bueno. E isto é San Clodio en Leiro. E esta é unha estación, dado que estamos falando no contexto dos proxecto das estacións, é un dos programas, dos proxectos que está incluído na guía práctica deste programa, e bueno, é que o propio proxecto ten sentido tamén aquí, porque tamén houve unha recuperación patrimonial, arquitectónica e demais importante. Bueno, pois isto agora é o mismo, as Burgas bastantes anos despois, Oseira bastantes anos despois, Santa Comba de Bande bastantes anos despois, a Catedral neste caso en interior, o propio Mosteiro de San Rosendo, a mesma igrexa aí na praza do Concello de Allariz, o Castelo de Ribadavia, San Estevo coa evolución que se pode intuir, e o Mosteiro de San Clodio tamén. Bueno, aquí a nada que se... Bueno, e a propia estación, non? A nada que un faga un pequeno recordo das imaxes anteriores, hai lugares que evolucionaron un pouco máis que os outros, o cual, de alguma maneira, xa leva un pouco encamíñanos hacia esa reflexión final. Que diferencia hai? Pois entre as Burgas hai prácticamente 100 anos, esa foto será dos anos 20, e as Burgas de agora hai 160.000 metros cúbicos de auga salindo a 60 grados por varios caños da propia fonte, que non vou dicir que non rentuaron nada, pero que rentuaron moi pouco para o que realmente tiñan que haber rentuado. Con isto non digo, non falo de, non veño a falar de política, aunque todo é política, non? Pero
nadie ten a culpa e temos todos a culpa. É dicir, é certo que igual que houve moitas cidades que viviron Vigo, por exemplo, de espaldas ao mar, hasta que se deron conta de que Barcelona, hasta que se deron conta de que era un absurdo, é certo que Ourense levamos vivindo toda a vida de espaldas sobre todo ás burgas, non tanto, digamos, ao termalismo, porque houve lugares que tuveron a súa época de bonanza e tal e cual, despois caíron porque cambian as costumbres, pero sí de espaldas ás burgas. Ourense leva toda a vida vivindo de espaldas ás burgas. Aí vemos Santa Comba de Bande, hai tamén casi 100 anos na actualidade, foi probablemente un dos edificios religiosos máis antigos da Península Ibérica e foi o primeiro monumento declarado Monumento Histórico Nacional na provincia de Ourense. Un vai agora por ali, sacando que agora non está encintado, cos blancos daquela época e tal, poucas diferencias se ven. Hai un canastro que non está, pouco máis, non? Celanova, que foi o primeiro premio Europa Nostra na provincia de Ourense no ano 1985. Se un repara nas dúas imaxes, eu creo que faremos quórum, seremos maioría abrumadora os que pensamos, os que nos quedaríamos casi ca imaxe de hai 100 anos e non ca actual, porque siguen hoxe aparcando os coches ali, e iso forma parte, digamos que dos principios e a veces desa valentía que a veces hai que ter para xestionar o patrimonio, lóxicamente sempre con respeto, con respeto ao propio patrimonio, a quen o habita sobre todo, pero a veces non somos valientes a dar pasos porque nas seguintes pantallas explicarei por que eu creo que é, non? E aí vemos Oseira tamén con unha significativa variación a nivel arquitectónico e que tamén foi Premio Europa Nostra. É dicir, que temos a sorte de ter 2 premios Europa Nostra na provincia de Ourense que prácticamente non se pregunta un pola calle. Eu creo que pregunto en Celanova e moita xente ainda non, bueno, sabe porque veu a reina a entregalo e tal, e eu así veu no helicóptero, pero por pouco máis que por eso, non? Que quero demostrar con isto? Pois, bueno, que salvando excepcións, como en todo, é dicir, aquí non hai unha regla única, pois levamos moito tempo que o patrimonio leva consumindo moitos recursos económicos de todos, lóxicamente, non? Este é o caso de Allariz, en algúns teñense sabido aproveitar un pouco mellor, en outros por múltiples circunstancias, non? O Parador de Santo Estevo aí é evidente, non me estendo máis porque foi moi elocuente a presentación de Miguel. Ribadavia, bueno, tamén se ve unha certa evolución, é certo que eso, o da Festa da Historia, é un día ao ano, pero hai outras iniciativas, evidentemente. San Clodio en Leiro tamén ten significado non ao nivel de Santo Estevo con respecto a Ribeira Sacra, pero sí ten significado porque é de menores dimensións, non é o proxecto Paradores, o proxecto con tanto nombre, digamos, como Paradores, con tanto peso no ámbito empresarial da hostelería, pero sí ten suposto un cambio non só no propio mosteiro de San Clodio, sino en toda a Ribeira. Como teñen influído estas inversións na economía xeral da sociedade que convive con estes monumentos? Pois, bueno, as burgas xa dixen máis ou menos o que creía. Eu creo que Ourense leva cometendo un gran error, probablemente por ese medo a pechar. Eu creo que eu a veces, cando en conversas así deste tipo,
intrascendentes ou de pequeno comité, digo, é que eu creo que temos medo a poñerlle unha burbulla e dicir, bueno, vamos a darlle valor entre todos a isto. Nós, os primeiros, non? Os propios habitantes. E se queremos manter isto no tempo, queremos que xenere economía, lóxicamente ten que haber diñeiro polo medio. Pero hai esa bella costumbre de que, en principio, o patrimonio cultural ten que ser gratis, non? Como a cultura ten que ser gratis. E un fontanero non é gratis, e un actor de teatro, nunha obra de teatro, hai que ir verla gratis, porque é cultura. E ese é un dos grandes errores que levamos cometido décadas, non? Oseira ten as circunstancias propias da súa, lóxicamente, mantense ali a comunidade, entón non ten sentido un proxecto como o de San Estevo, porque ainda está a comunidade que deu orixen a esa instalación. Entón, digamos que un exemplo para poñer a parte. Celanova, en algún momento, antes falábamolo, antes de empezar a xornada, co director do parador de aquí, no seu momento planteouse, xa nos anos 70, o Ministerio de Información e Turismo mandou unha carta para que o Concello dixera que edificios se podían destinar para paradores. Evidentemente, eu estou convencido de que se nos anos 70 chegara a ter vido o parador ao mosteiro de Celanova, pois estaríamos falando non só dunha Celanova diferente, senón probablemente dunha Celanova e a Baixa Limia completamente diferentes. Pero, bueno, Dios nos libre dun xa foi, non? A catedral, a veces a mí planteo, temos unha catedral que, bueno, como está ali tan a catedral de Santiago, vese por todos os lados, a catedral de Ourense está ali tan escondida, non? Entre o resto dos edificios, que a veces non parece o que realmente é a nivel artístico, cultural, pois é un elemento de, digamos, de primeira magnitud. Sen embargo, non está contribuindo ao que debera a promoción da propia cidade de Ourense, non? Santa Comba de Bande, xunto co proxecto do Aquisquerquenis, que se está desenvolvendo, digamos, a partir de hai uns anos como proxecto conxunto, pero antes, bueno, pues era a iglesia que estaba aí con esas dúas cantinelas, non? É a primeira, é a iglesia máis antigua creo que se estudiaba así nos libros, non? A iglesia máis antigua de España xunto con San Juan de Baños. Entón quedaba aquela cantinela, pero esa cantinela nunca pasou de ser unha cantinela como a que tres cousas hai en Ourense, o Santo Cristo, a Ponte, que tres cousas hai en Ourense que non as hai en España, o Santo Cristo, a Ponte e as burgas fervendo agua. Está moi ben para cantar, pero despois en cuestións económicas, lóxicamente non ten suposto gran cousa. Bueno, Ribadavia, eu aí poño varios proxectos que se están mantendo lóxicamente no tempo e que con todas as dificultades que existen, bueno, pues están tamén colocando a Ribadavia xa levan tempo colocando a Ribadavia no mapa cultural non só de Galicia, non? Bueno, San Estevo, que vou dicir, xa farei antes. San Clodio pasou un pouco o mismo, coas súas circunstancias propias de que é un edificio de pequenas dimensións. Aquí falaba de 77 habitacións, creo que en San Clodio hai 25, non? O cual a nivel para o desenvolvemento turístico, digamos, en tempos normales, en tempos de normalidade, lóxicamente faise pequeno para poder colocalo no mercado das axencias de viaxes e demais, porque lóxicamente se se trae un autobús
non dar metido siquera un autobús entón ten máis dificultades para a xestión, pero con todo con todas as dificultades que ten tido, sí que ten suposto unha mellora importante para o entorno do propio mosteiro. A Llariz, que lóxicamente é un exemplo evidentemente de actuación global, lóxicamente de felicitalos evidentemente porque foron actuacións pequenas e non tan pequenas. O propio hotel non é unha actuación pequena, o que salía antes na foto, pero que foron pouco a pouco, parecían que eran, digamos, como sementar erva, pero ao final, cando van crecendo, acaban facendo prado, non? O campo. E o proxecto das estacións, que tamén está, bueno, aí ao final, que tamén o traía como exemplo de, lóxicamente eran 6, non, Rocío? Que está no momento en que se empezou co do AVE, co cambio de vías e demais, era un patrimonio que estaba chamado a como tantas outras, non? A quedar abandonado e a acabar caíndo. Bueno, eu creo que José Manuel no seu momento tuvo esa visión e esa audacia que ademais forma parte intrínseca da súa personalidade e que realmente moitas veces os xestores do patrimonio non acabamos tendo para ir un paso máis alá e dicir, bueno, vannos a criticar, pero eu creo neste proxecto e tamén con todas as dificultades que lóxicamente teñen todos os proxectos. O proxecto está aí, as 6 estacións están empezando a ser un referente en cada unha das súas zonas inmediatas e realmente eu considero un bo exemplo, non, para que ten que desenvolverse no tempo, dicir, tampouco non é un proxecto acabado, non, sino un proxecto que está en pleno camiño. Por que ten ocurrido isto? Algo xa teño dito, é dicir, hai un debate, digamos, dentro do que sería o debate interno sobre o patrimonio, da xente, digamos, que está máis relacionada co patrimonio, sobre a conservación, a promoción e a comercialización do patrimonio, non? É dicir, por un lado están os investigadores, isto pasa moito no patrimonio arqueolóxico, non? Que a veces hai, digamos, determinados xacementos como que dices, ese xacemento é de fulanito. Fulanito é o arqueólogo que o estudia. Non, pero dice como, non quero abrir aquí ahora un debate tamén cos arqueólogos, pero eso ten acontecido, non? Os dinamizadores e os propios xestores. Aí hai un conflito de intereses que está sin resolver, non? Por outro lado, que administración se debe facer cargo do patrimonio? A lei do patrimonio cultural é moi clara e dice, hai un edificio que é ben de interés cultural, hai un edificio catalogado, quen é o responsable? O Concello. E o Concello ten recursos para manter ese patrimonio? Non. Entón, que ten que facer? Pois ir pedir a outra administración superior, que non é a directamente responsable. Se hai algún problema, aquí temos un alcalde que o sabe ben, a Mario. Entonces, aí xenerase unha serie de disfuncións. O tema que comentaba Rocío da presentación de microproxectos á Unión Europea. Claro, é que os concellos, eu falo neste sentido como traballador dun concello, podemos ter moitas ideas, pero de pronto dinche, podes concursar a este programa europeo. Cultura, antes era cultura, bueno, dos moitos programas que hai. E de pronto veste con todo e dices, pero onde temos nós personal técnico, recursos económicos para facerlle frente a unha inversión? É dicir que os microproxectos estes de Europa, ojalá o teñan en conta e se poidan, porque seguro que dos 8.000 e pico concellos que hai
en toda España alcaldes e alcaldesas van a poder celebrar unha festa porque van a sentirse donos das súas ideas, como diría, do desenvolvemento das súas propias ideas, non? Porque tú podes ter unha idea moi interesante para, eu que sei, para, poño por caso, ali na miña vila, para o propio entorno da Capeliña de San Miguel, non? Que aquí non aparece, pero tamén forma parte dos importante do patrimonio cultural da provincia. Bueno, pásalo un papel con toda a ilusión do mundo e despois poste a quentar sillas do cual tamén, bueno, tú tamén fuches alcalde, Paco, sabedelo mellor que a min, a contarlle unha historia a alguén que cando te ve entrar pola porta non te ve como unha solución para ese patrimonio, sino que te ve como un problema para él, porque despois de ti están outros 10 esperando a ter a mesma entrevista para presentar o seu propio proxecto. Bueno, xa me ven con este proxecto. Entonces, esa incapacidade, é dicir, dos concellos de poder xestionar directamente o futuro ou a conservación ou do seu patrimonio realmente lastra moito. Despois hai un debate máis externo, que digamos que é o debate público-privado. Eu creo que cando se empezou co proxecto de paradores aquí, Manuel fixe un recorrido do previo, que non deixaban de ser naquel momento. Bueno, o Concello era o que podía facer, pero digamos que non deixaban de ser pequenos paus de cego que se iban dando para intentar darlle algo de vida a este edificio, hasta que chegou, digamos, o gran proxecto para poñelo realmente en valor. Pero creo lembrar, tanto Mario como Paco, que son máis próximos aquí, mo poderían corroborar, creo lembrar que algúns posicionamentos en contra ao principio houve, non? Esa historia de que se un parador, un hotel un hotel para que veñan os ricos, sei que, non sei que. Estou facendo caricatura, non? Pero no campo da proposta de reflexión que estou facendo, creo que ten sentido, non? É dicir, do patrimonio cultural sentímonos todos propietarios, e debemos sentirnos todos propietarios, é dicir, do noso propio entorno. Pero sentímonos todos tamén con capacidade para saber cal é o seu... Despois hai ideas, lógicamente, boas e hai ideas peregrinas, non? E iso xenera un debate entre habitantes e administración que tampouco nunca axudou moito. A veces os debates, e moitas veces os debates enriquecen, pero os debates cando empezan, despois porei uns exemplos, cando xa se empezan coas vamos facer unha plataforma contra isto, non? Digo, un mal asunto, o proxecto xa non vai adiante, non? É dicir, bueno, ese debate eu creo que é outra das consideracións que debíamos ter en conta, que non se vai a solucionar tampouco con unha recomendación no manual de boas prácticas, pero sí é bo telo interiorizado, non? Claro, non sei onde lle din. E ao final, bueno, que son, xa o digo aí, un pouco son dúas das consideracións, digamos, que, a meu ver, levan lastrando o tema da xestión do patrimonio de cara á súa sostenibilidade e ao seu efecto motor respecto da sociedade a que debería, de alguma maneira, servir. Vamos a ver, a veces dicimos que non se invirte en patrimonio, non sei que, vamos a ver, estos son cabeceiras de noticias que fun collendo dos últimos anos na provincia de Ourense.
Bueno, é o famoso proxecto das Burgas, que non sei quanto diñeiro estaba aí para que estuvo a punto incluso de cambiar o caudal e perder o manantial das propias Burgas. Bueno, a Biblioteca, o Archivo e o Museo Arqueolóxico suporán unha inversión de 35 millóns de euros, en parte está ainda sin invertir, isto é unha noticia xa máis bella. A antigua cárcel de Ourense será reconvertida en balneario, tamén unha noticia, como ben sabedes, bella, aí sigue o proxecto, pero a inversión estaba. El Monasterio de Oseira recibirá unha inversión de 1 millón de euros para obras de conservación, non sei de que ano é, acabo de ver esta semana, creo que están co albergue de peregrinos, creo que falaban tamén de outro millón de euros. Bueno, a Xunta realiza unha inversión de 800.000 euros en el Monasterio de Oseira, máis de 6 millones de euros en la inversión en el antiguo monasterio, el Monasterio de Melón, el Castro de San Cibrán de Las, que foron 9 millóns de euros. É dicir, tense invertido, se chegáramos a sumar as cantidades invertidas no patrimonio ourensán nos últimos anos, en outros sitios non digamos, porque tense invertido moito máis que aquí, probablemente nos sorprenderíamos da cifra. Que ten pasado con isto? Bueno, en contraposición poño un pouco a parte, digamos, pública, problemas que ten xerado a proposta dese tipo de inversións, non? Nunha industria, sin embargo, é dicir, todos estes problemas, que tamén as industrias os teñen, non? Pero nunha industria en xeral hai un equipo de xestión que teñen uns recursos económicos e queren lanzar un proxecto empresarial. Lóxicamente, todos estes debates ou estas interferencias que o puxen prácticamente non existen. Existirán entre os grupos de accionistas e demais, pero lóxicamente non é o mesmo. Eles dedícanse, fan primeiro un estudio, unha investigación, se o proxecto paga a pena, os estudios de mercado, un proxecto de viabilidade, isto vai en resumen, non? O diseño e o desarrollo do produto, a produción dos tornillos que se queiran facer ou demais, a promoción, o marketing, a venta de análisis e está a empresa funcionando. Aquí poño dous exemplos, que a demostración, digamos, empírica do que digo, puxen a noviño nos embalses, por eso de unha presa sin turbinas. Aí temos unha foto da zona de Valdeorras e de Monterrey e dous embalses da provincia, da zona da Veiga e por aí. Bueno, na industria do viño, evidentemente, hai unha serie de fases e cada fase xenera a súa propia economía, que é o que non está pasando co patrimonio ourensán, co patrimonio cultural, perdón. Plantación das viñas, os cuidados agrícolas, aí hai traballadores en cada unha delas, técnicos e demais, que van xerando a creación da marca, o embotellado e o etiquetado, é onde nace, digamos, a industria. Hai unha idea, facer viño, hai produtos complementarios e tal, para perder, é dicir, para sacar recursos económicos do mínimo posible, de todos os aspectos posibles dese produto. Na industria hidroeléctrica pasa o mesmo, a adquisición dos terreos, neste caso a de Lindoso, que foi moi problemática tamén, os proxectos técnicos e de enxeñería para meter toda a maquinaria, a execución das obras e a comercialización da enerxía. En resumen, digamos, non? Un ponse a imaginar que un colleiteiro de aquí da Ribeira Sacra ten as súas
viñas que pudo deixar vacelos aí nos socalcos e tal, que puderon deixar os seus antepasados, e dice, bueno, pois vou a dar o sulfato, facer todos os traballos, a rodriga, non sei que, a poda e tal, e depois digo, bueno, que veñan aí uns cuantos turistas e que saquen fotografías agora en outono, que sacan unhas fotografías preciosas. É algo inimaginable, non? Como é inimaginable facer unha inversión, como foi a inversión do que foi portuguesa, pero da EDP portuguesa, a do Lindoso, que foi unha das grandes inversións últimas no ámbito da industria hidroeléctrica, é que, ao final, depois de gastar, pois non sei canto foi daquel, os 60 millóns de euros, non me acordo, unha barbaridade, pois ao final tuveran ali o embalse e non lle puxeran as turbinas para xenerar a enerxía eléctrica. E seguirán falando da enerxía potencial que ten a agua embalsada, non? E ese é un recurso lingüístico que nós utilizamos moito. É dicir, que potencial ten o patrimonio cultural en Ourense? E outros, non? Pero por que realmente non somos capaces de transformar esa enerxía potencial que ten o patrimonio en Ourense en enerxía como se chama? Renovable, unha enerxía renovable que realmente poida xerar economía. Esa, digamos, que é a gran pregunta, a pregunta que eu traslado, lóxicamente, á audiencia cercana que estamos aquí, uns poucos, e as que estades na rede. É dicir, que podemos facer co patrimonio cultural en Ourense para poder incluir tamén facer o noso propio manual de boas prácticas co patrimonio cultural en Ourense, para que é certo que non todo tampouco ten que ser o patrimonio non se ten que conservar todo, evidentemente, pero sí o que realmente merece a pena, para poder acabar facendo unha serie de recomendacións que transformen o patrimonio cultural en economía. Bueno, e aí o deixo, porque realmente... que nos olvidámonos do vídeo, verdad? Iba a ser ao principio. Bueno, pues entonces ahora... o que sí diría aos que nos están escoitando na rede, que si eso, que co correo, a través do correo electrónico do INORDE, si esta presentación, digamos, máis a presentación de Rocío e a intervención de Miguel e de Manuel, do traballador, que foi bastante ilustrativa, provocan algunha... que poder facer non o debate, senón o intercambio de ideas, poder facelas polo menos a través da rede. Entonces, nestes días podedes enviar o correo do INORDE as cuestións que queirades e trataremos de darlle resposta por aí, non? Vamos a poñer agora o vídeo cos exemplos dos recursos patrimoniais para ser un pouco máis ilustrativo. Bueno, non sei se hai algunha cuestión que queirades plantexar agora aquí. Despois tenemos Skype. Decide a xente que se conecte por Skype. A través de... Está a dirección en YouTube. Vale. Cecilia está conectada. Vale, a través de Skype podemos facer tamén, bueno, as vosas aportacións poderas facer tamén a través de Skype, tendes o enlace aí no propio vídeo que vos conectades. Bueno, vamos ver agora o vídeo e despois abrimos o debate.
dos proxectos analizados como boa práctica é o proxecto europeo de cooperación transfronteiriza Estacións Vivas, liderado polo INORDE. Consistiu na reconstrución de 6 estacións de ferrocarril en desuso, dotándoas dunha nova actividade relacionada sempre coas súas poboacións de referencia. A estación de Baños de Molgas consta do Museo de Moncho Borrajo, un albergue para peregrinos do Camiño Mozárabe, unha sala de exposicións e unha remodelada e coqueta cantina. Con esta inversión, conseguiuse recuperar un patrimonio ameazado coa ruína. Enriquecer o patrimonio cultural local co Museo de Moncho Borrajo e complementar a oferta turístico-cultural nunha vila como Baños de Molgas de arraigada tradición balnearia. Raigame é unha romaría creada hai 2 décadas, que soubo conxugar os valores da etnografía, o patrimonio construído e sociedade. Situada en Vilanova dos Infantes, no concello de Celanova, unha aldea de gran tradición artesá, que conta hoxe con 100 veciños e que convocan esta manifestación a máis de 10.000 visitantes. A cesión dos seus locais por parte da veciñanza foi clave para que a poboación sentise desde o principio a romaría como propia. Celébrase o Día das Letras Galegas e converteuse nun referente a nivel de toda Galicia de como conmemorar o Día da Esencia Cultural de Galicia. A celebración desta romaría significou moito na revalorización económica do conxunto e na súa divulgación exterior. Tamén contribuíu a unha evidente mellora urbanística da aldea. As burgas é un recurso que sempre estivo aí, como un símbolo que convive coa cidade, pero nunca foi considerado un ben xerador de economía local. Todo o desenvolvemento turístico e económico resumiuse durante décadas ao acto de xogar cos incrédulos, para meter o dedo e comprobar a temperatura real a que emana a fonte. Co cambio de milenio houbo un intento de desenvolver turísticamente a contorna, pero problemas urbanísticos e espaciais limitaron o proxecto á piscina termal. Ademais optouse pola gratuidade do servizo, algo que fai que o patrimonio sexa economicamente insostible. A isto hai que engadirlle as dificultades propias da relación interadministrativa, conflitos de competencias, problemas coa propiedade privada, etc., que non permitiron desenvolver o proxecto termal planificado. É un bo exemplo colectivo de como un recurso patrimonial único pérdese á intemperie e aos ollos de todos. A igrexa de Santa Comba de Bande é un dos edificios relixiosos máis antigos da Península Ibérica. Foi declarado o primeiro monumento histórico nacional de Ourense no ano 1921. Recibiu importantes axudas económicas de diversas administracións, que afortunadamente a manteñen nun bo estado de conservación. Atópase situada nunha das comarcas máis despoboadas de Galicia. Fora de grandes roteiros turísticos sobre patrimonio cultural, e o emerxente turismo que se foi xerando na comarca é un turismo que busca natureza e aventura. Carece dunha xestión turística profesional que lastra a súa inclusión en paquetes turísticos culturais. Un dos proxectos
cuestión que plantexar, algunha aportación ou algunha idea, Paco? Seguro que... Sí, a ver, eu, en primeiro lugar, felicitarvos pola proposta de tentar introducir a financiación de microproxectos. Eu creo que eso para... Eu agora non... Todo o mundo sabe que non son alcalde, son tenente de alcalde, sigo traballando por os meus veciños, por o meu concello, por o patrimonio e por a posta en valor do mesmo, pero creo que é moi importante isto. Eu creo que habería que, seguro que tedes valorado e pensado moito mellor que a min, porque tedes máis coñecemento sobre isto, pero habría que discutir ben cales son os criterios de avaliación das propostas, non? Para facer algo que teña certo rigor á hora de elaboración de candidaturas, non? Porque eu creo que poden salir cousas interesantes. E logo, eu sí que quería manifestar que comparto moitas das cousas con Piñeiro sobre os conflitos que hai na posta en valor, xestión do patrimonio, bueno, pero ao mesmo tempo, como non podía ser de outra maneira, sendo eu, manifestar o meu optimismo, non? Eu creo que non sirve de exemplo universal, porque non hai en isto categorías universais, pero en Parada de Sil, no 2007, empezamos a ver que tiñamos moito patrimonio, que a paisaxe era un elemento clave, e tuvemos que soportar o que decía Piñeiro de que traballades por señoritos, e eu lle decía que, como dixo, os señoritos vanche dar de comer a ti, de tal xeito que agora esa persona ten un hotel e apartamentos turísticos. Entón, eu o que creo é que se nós somos capaces de conxugar a posta en marcha, por un lado, de evitar confrontacións entre veciños e visitantes, que é moi importante, e logo mencionarei un tema tamén de Parada, e somos capaces de publicitar o que temos, porque eu creo que temos o paraíso, na zona da Ribeira Sacra e en outras zonas de Ourense, non quero limitalo a... Eu sempre suelo falar do que coñezo, ou do que coñezo ben. Se somos capaces de publicitar eso, somos capaces de atraer inversores. De tal maneira que Parada de Sil no ano 2007 tiña 2 bares de mala morte, hoxe ten 4 restaurantes, ten en torno a 100 camas para dormir en Parada de Sil, e iso se fixo esencialmente de iniciativa pública, atraendo os inversores. Como? Que aposta en valor de algún icono da Ribeira, como pudo ser o Mosteiro de Santa Cristina, que ten máis de 50.000 visitas anuais, e que aí temos un problema de desenvolvemento sostible dese edificio polo transporte. Nós queremos facer transporte público desde Parada de Sil, vamos a facer. Prohibir o transporte privado con un minibús eléctrico, estamos traballando nesa dirección. Entón, pondo en valor eso, pondo en valor a Fábrica da Luz, a Pasarela do Mao e a paisaxe no seu conxunto, fomos capaces de traer inversións millonarias. É dicir, a última, a da rectoral de Parada de Sil, que rehabilitou unha parella privada. Entón, eu sí que creo que o patrimonio, o gasto que fagan as administracións, calquera, as locales, en isto non é un gasto, é unha inversión, e ten un retorno moito máis grande do que parece. Hoxe, nós temos máis de 60 postos de traballo durante moitos meses do ano en torno ao turismo. E en un tempo que históricamente é unha miseria, porque estamos falando de 10, 12 anos, non? Entón, eu sí que creo que decía antes, e vou a volver a insistir, que é fundamental non crear conflitos entre residentes e visitantes, sobre todo nos núcleos moi pequenos, non? Eso en Ourense ou a mellor en Celanova, non sei, ten menos importancia, pero nun sitio como Parada ten moita importancia, porque se un veciño vai botar a partida e non pode aparcar, se enfada. Entón, eso hai que procurar darlle solucións sempre. Como fixemos ou estamos facendo? Pois procurando ter reunións. Nos elaboramos un plan de interpretación do patrimonio de Parada de Sil baixo a dirección de Jorge Morales Miranda, con polo menos 7 reunións cos veciños. Para que? Para que foran conscientes do que teñen. E iso eu creo, por eso, eu creo... Estamos falando un pouco da comunidade local, que sea partícipe sempre do que temos os primeiros... Perfectamente, eu estou de acordo en eso e dos microproxectos sí que, o que sean... Sempre vamos a estar falando desde o punto de vista da sustentabilidade da
e da durabilidade do proxecto. Entón, os criterios sempre se van a basar en eses dous aspectos. Sí, a ver, eu estou de acordo e vamos, aquí estamos para aportar modestamente o que se poda. Ali temos unha cousa que ALMA é un acrónimo de Arte, Legado e Medio Ambiente que leva funcionando pois vai pola quinta, sexta edición, que son concertos no monasterio, e que aí sigue, e sigue tendo un eco que, bueno, pois este ano incluso tuvemos ali visitantes de moito nivel europeos e quedaron impresionados de que en un sitio tan pequeniño se pode facer unha cousa tan bonita e con durabilidade, non para un ano e ano seguinte desaparece, non? Sí, todo moi complicado. Eu son planteo unha reflexión basada no realismo, non? Pero evidentemente tamén non nos queda outro remedio que ser optimistas tamén, porque senón vai ser, digamos, o cabalo do muslo, dices que caminen outros, non? Lógicamente, no final, o potencial é moi grande, e a nosa responsabilidade é esa tamén, non? Porque a propia población local necesita participe e os invita como unha opción de futuro. Sí, nada, eu quería... Non, isto non funciona. Sí, vale, nada, eu estou prácticamente ao 98% de acordo con Paco Magide, porque de feito algún tema que sacou il, sobre todo o tema do transporte, porque Santa Cristina e San Pedro de Rocas teñen moitas similitudes do acceso, non? Que é complicado. Por eso, sí, pero además vou aproveitando eso, vou a falar do tema así, aproveitando só unha... Pero, bueno, antes de nada, estar de acordo con Paco, hai que reconocer, sempre o digo, e ademais, cando veñen visitantes de fora a Ourense, pois, oye, pois sempre os levamos, é verdad, a Allariz, normalmente, non? Por menos a visita é unha das obligadas a Allariz. E digo e sigo dicindo, non? É dicir, porque fixeron as cousas no seu momento ben. Traballaron moitos proxectos europeos, presentáronse eles, bueno, eles foron buscando a vida como foi, en todas as administracións, foran de direitas, foran de izquierdas, do PSOE, do PP, é igual. Eles hai que reconocerlle o traballo. Entonces, ahora pomos o exemplo de Parada. Eu poño moito sitio, non é porque este era Paco Magide aquí diante. Parada, dentro da Ribeira Sacra, da Ourensán, pero bueno, eu xa falo da de aquí porque é que coñezco máis que a de Lugo. Hai que reconocer a transformación desde estes, comentaba antes a Paco, de fai 10, 12 anos, xusto, por non andaba desengañado, 2007, 2008 fala, de o cambio radical, pero en todos os sentidos, desde unha señalización distinta, a restauración de varias casas, ou falaba dos restaurantes, vamos a ver, a nivel viño xa non digo nada, había accesos que non se podía chegar ás viñas, que de feito sei non ben porque tivemos ali unha pequena bodega, e ora os accesos en todo o sitio, pero máis accesos sin romper o entorno, digamos, moi compensados co entorno. Entonces, esa é a línea, falábamos dunhas lanzadeiras que a primeira vez que me comentou foi Paco, para que San Pedro de Rocas ou Santa Cristina, que non foran ali os coches, quer dizer que houveran unhas lanzadeiras desde Parada Capital ou Ergos Capital a Rocas, eso comentou o Paco xa fai tempo. E todas esas cousas son as que realmente merecen a pena, porque ao final a xente, eso é o boca a boca, e o boca a boca, porque falamos sempre, e dínolo a nós, carai, a veces espabilades porque Parada estamos comendo as papas, eso teño mo dito, e digolle, pois, oye, pois, a verdade que sí, pero eso hai que estar... Non creo que se trate de comer papas, do que se trata é de que o crecemos todos xuntos, eu creo que temos moitísimos elementos que implementan e que temos que facer entre todos, sobre todo os que tedes responsabilidade institucional, non os que tuvemos, crear sinerxias entre os distintos concellos, pensar, oye, tú como fixetes isto? Pois eu desta maneira, pois mira, faino así, pois tal, despois tomarás a decisión que che corresponda, pero saber como se fan as cousas en outros sitios
tamén nos... Claro, aprendizaxe entre todos, porque... Estou de acordo. Eu nada, xa foi un inciso falando que falou a Piñeiro do tema que está ahora en boga estes días de que se vai destrozar, o tema de San Pedro de Rocas. Dios mío, pero vamos a ver. De 14 kilómetros, que é unha carretera, a carretera de Esgos a Luintra, non é, vamos a ver, é a carretera, o acceso, non é o acceso ao monasterio de San Pedro de Rocas. Temos os informes todos, bueno, a Diputación, que a carretera é da Diputación, non é do Concello de Esgos, pero é igual. Quer decir, levamos 20 anos tratando de mellorar esa carretera, porque, claro, os accesos tamén son importantes, pero temos o informe de patrimonio. O patrimonio, lóxicamente, é un ensanchamento da carretera, non se va a fazer ninguna glorieta, porque a xente anda falando de glorietas, non é a subida hacia San Pedro de Rocas, é a carretera, simplemente a que hai comarcal por baixo. Son 700 metros que faltan, e montouse un jaleo, pero o jaleo que hai que tamén, a xente, por iso que antes as redes son moi boas, pero tamén teñen a súa historia, porque a familia Moreiras, porque vou na por aquí, porque son os que teñen ali a Casa Grande, e o seu bisabuelo foi o que, digamos, na época da desamortización, no ano 1800, foi o que... Sí, teñen ali 42 hectáreas, pero eu non digo por iso. Eles sacaron, fai 5 anos, pois cortaron 1.000, 2.000 pinos da súa finca, que me parece perfecto, porque, oi, a súa finca tamén a teñen para... O abuelo deles plantouna para precisamente tamén ter unha ganancia a nivel tal. E tiraron parte do Camiño Real, que eso sí que foi moi grave, cando sacaron os pinos, tiraron parte do Camiño Real, que é un camiño medieval, e aí naide saliu nas redes dicindo nada, nin dicindo nada, e ora que se quere simplemente ensanchar con todos os permisos, medio ambiente, confederación, patrimonio, Dios mío, eu creo que vai todo en conxunto un pouco, non? Claro, non é dicir o acceso a San Pedro de Rocas ou a baixada que hai de Parada a Santa Cristina, non, unha carretera é como se a carretera que ven de Vilariño Frío, a Parada do Sir non se lle podera tocar. Pois, Dios mío, falando do tema tamén desa carretera, pois vai a diferencia que hai desde fai 10 ou 12 anos que eu baixaba a Ribeira, e a diferencia que hai ahora baixar de Vilariño Frío a Parada do Sir, pois dá gusto. É simplemente... Non sei se temos alguna... Bos días, Cecilio. Bos días, Cecilio. Hola, bo día. Escoítase? Sí. Hola. Non sei se me escoitades. Sí. Hola. Sí. Escoítase? Sí, bueno. Sí. Vou apagar, escoítaseme. Hola. No. Hola. Sí. ¿Qué pasó? Hola. No sé. Baixa tú o volumen. No, non escoito. Mándale un mensaje. El non escoita. Hola. Cortello. Voy a intentarlo de nuevo. A ver. Sí, Cecilio. Cecilio.
Moitas gracias pola invitación. Enhoraboa aos participantes e, sobre todo, o INORDE por esta magnífica sea, pues bueno, pues con estas medidas que... Sí, hola, escoítase. Sí que te escoitamos. Porque non nos ve tampouco, non? Bueno, leva algo de... Bueno, leva algo de retraso. Eu vou facer, dado por agradecido, o agradecemento e a felicitación e parabéns para todos os intervintes e para o INORDE. Bueno, eu quería a Piñeiro a veces, pues, bueno, córtase porque teño o retorno, non sei por qué, pero bueno, a Piñeiro, pois sempre a veces que a administración é a que tenga a culpa de non explicar algún dos proxectos, como, por exemplo, bueno, xa que tamén está Piñeiro, ese rechazo da poboación local que tamén por exemplo, co centro de Oupo non se cuenta de Parador como centro de Celanova. Non tan traballado o tema de Melón. Me gustaría saber hasta que grado de implicación debería ter as administracións ou de explicación, ou por que a veces ese resentamiento ven como algo que non vai a xerar riqueza. Eu creo que é o contrario. Moitas gracias. Bueno, escoitasme, Cecilio, ahora sí. Sí. No, realmente ahora na última parte da intervención de Mario falábamos deso. Eu creo que a veces facendo un análisis con unha certa perspectiva. Autoescoitábame a min con retraso, por eso non bueno, érame difícil. Ahora escoitarme. Eu creo que no caso concreto do proxecto de Celanova houve unha... xa traballaba no Concello, é autocrítica, creo que non houve unha boa comunicación coa sociedade. É certo que no momento en que aparecen nenos polo medio, alumnos polo medio, é moi fácil manipular as informacións e probablemente naquel momento non se soubo non rebatir, sino explicar o proxecto con reunións, non con grandes asambleas, sino con reunións máis, digamos, máis por colectivos, non o sei, pero sí que houve outras moitas circunstancias, é dicir, económicas, do momento, do prestige, do cambio de goberno na Xunta de Galicia, porque había outras perspectivas, é dicir, foron moitas circunstancias, non hai unha... porque falle un motor non cai un avión, o avión cai porque pasan 6 ou 7 cousas seguidas que provocan a catástrofe, ainda que non sea un bo exemplo, eu creo que é ilustrativo para isto, é dicir, non foi solamente por a falta de información, pero sí que pesou moito o descoñecemento que tiña a sociedade naquel momento. Por eso eu dicía, cando falou Mario, do tema de que se xa saliu publicado nos periódicos, o tema da rotonda, con respecto a San Pedro de Rocas, ou hai rotonda ou non hai rotonda. Nun proxecto, ver se hai rotonda ou non hai rotonda, non? Entonces, e iso, lóxicamente, a xente teno que saber. Entonces, o que decía Paco hai un pouco das súas, pode ser un bo exemplo, a súa dinámica de reunións
7 veces ao ano, non? Eso foi para elaborar o plan de interpretación de patrimonio. Bueno, pues, a mellor igual a veces hai que reunirse 7 ou máis veces para que a xente lle teña medo. Eu creo que esa falta de audacia, digo a administración en xeral, dicir, eu non, cando falei, aquí estamos falando, estamos, digamos, nun proxecto que está analizando sobre as boas prácticas. Para chegar á conclusión das boas prácticas hai que tamén analizar as que non teñen sido tan boas, para coñecer os bons exemplos e poder comparalos. Tamén hai que analizar os exemplos que non foron tan bons. Digamos que si de alguma maneira se pode desprender unha crítica na miña intervención sobre os ourensáns a través da historia, que nunca fomos capaces de ver as vulgas como un recurso económico. A miña familia é de carniceiros, e a mí meu pai dicíame que cando se fixe Matadero, cando estaba o matadeiro da Baixa da Plaza de Bastos na Plaza de Bastos de Ourense, a agua utilizábase para pelar as patas e os callos. Hai edificios en Ourense, aí no entorno das vulgas, que teñen parte da calefacción, non sei, de eso non é culpable nadie, é culpable toda a sociedade ourensán, como toda a sociedade ourensán ou toda a sociedade viguesa ou barcelonesa foi no seu momento culpable de non ter o mar como referencia. Non sei se temos algunha cuestión máis por aí. Está por aí no xardín. Sí, hola. Bos días, Alfonso. Bos días. Pois, a ti escoitamoste mal. Non. Non. Hola, escoitadesme agora? Ahora sí. A min mal. Vaya. Ben. Vaya, vamos ver, a ver se conecto aquí un micro. Eu escoitote moito mellor que a Piñeiro. Escoítase ben. Escoitadesme agora? Sí. Sí que te escoitamos, Alfonso. A escoitarvos. Sí. Digo que moitas gracias por darme a estas interesantísimas charlas. Estas interesantísimas charlas. Tanto de que me encantou, como despois de o que é quen quero centrar esta partida de cuestións de ideas. Porque eu falo na miña calidade de secretario da Fundación Antero Pedrallo, me pareceu tremendamente interesante todos os microproxectos e iso que podamos activar desde os niveles máis... Non te estamos escoitando, Alfonso. E igual que hai unha socios knowledge non. Eso debe de ser que o mellor Cecilio ten aberto o seu micro. Apaga o micro, Cecilio. Ahora escoitademe mellor. Escoitamoste si no, como os intermitentes. Hola? Escoitademe. Non sei se chama por teléfono. Ben, tes mala conexión, non teño, dime aquí o baños que teño mala conexión. Ahora estás. Ben, decía, o tema iba polos microproxectos. Tes mala conexión, non teño, dime aquí o baños que teño mala conexión. Ben, decía, o tema iba polos microproxectos. Hai un retorno que me oio os 10 segundos de falar, nunca me pasou nada. Vou ver se podo falar, facer unha pequena exposición privada de
medio minuto, sin máis. Digo que dentro da exposición de Rocío resultoume especialmente atractivo o tema dos microproxectos, que o relacionaba co que decía de que Croacia Dille que che manden un correo. socio os pasos a nivel da expresión que que deberíamos de contar. Sería interesante que contáramos para que nos guiase para poder hacer este tipo de proxectos. Non sei se tedes previsto facer algo así ou estades dispostos a orientarnos por aí. Gracias por ver. Chao. Carmen. No. No. No se escucha. ¿Qué llevas a decir? No, non leva. Non nos leva ahora. Bueno, pois temos problemas para escoitarte, Alfonso. Si nos podes enviar a túa igual. por correo electrónico, ou si queres o falamos noutro momento, bueno, trataremos de contestar e de facer que esta túa pregunta, o que pode ser a resposta de calquera de nós, que sexa extensible a todos os participantes hoxe na xornada, porque disculpa, que non te escoitamos. Entrecortas e non somos capaces de escoitarte. Ti nos escoitas, nos? Vale, Alfonso? Sí. Vale. ningún problema. Paso por aí noutro momento. Gracias. Vale, gracias. Perfectamente. Quizás tamén estábamos comentando agora, Antonio, nos, porque vamos a continuar con estes problemas. Quizás poidamos facer, non sei, propoñer un debate sobre, agora que temos esta información, que temos as presentacións, enviámosvos esta mañán a guía, pois, non sei se nunhos días vos gustaría facer bueno, a través de outra plataforma que non sea máis fácil para interactuar, poder facer un debate sobre as cuestións que poidan xurxir, disculpade, por as cuestións que poidan xurxir e así, pois, bueno, non nos quedan estas cousas no tinteiro, porque a verdad que é unha pena non poder escoitar agora a Alfonso e poder continuar aquí co debate, pero creo que vamos a ter o mismo problema para o resto das intervencións. Entonces, bueno, vale, disculpade, entonces, vamos a dar por finalizada a xornada de hoxe. Estamos a vosso dispor no correo electrónico polo que vos enviamos as invitacións, no Inorde, no teléfono, donde queirades. Fago extensible esa disponibilidade aos que hoxe participaron nesta mesa, que agradezo a súa presencia, a Mario, a Antonio Piñeiro, ao director Miguel, a Antonio Majide, ao Paco Majide, que tivo que marchar, e, bueno, a todos os compañeiros do Inorde e do equipo técnico. Moitas gracias a todos por estar aí e, bueno, seguimos en contacto. Quería falar